Bos días a todos. Comenzamos o pleno ordinario de 30 de xaneiro de 2000. Segundo punto. Proposta relativa a cambio de titularidade a favor do Concello de Portomarín da estrada LUP 4902 de Alto de Baliño por Vilaxusta e Valdeporrás e da LUP 4904 de Portomarín ao Alto do Baliño. Cuarto, proposta en relación co escrito do alcalde do Concello de Nave de Suarna solicitando alzar a suspensión do prazo concedido, así como unha prórroga para a contratación e execución da obra número 34 do POS de 2014. Unánime en debate neste punto. 5 minutos o vocero do Goberno. 6 minutos. Moi bons días a todos e a todas. Gracias, señor presidente. Chega hoxe, pois, bueno, a... En eso, pois, tomamos a decisión de seguir, evidentemente, as indicacións que emanaron dese plan, desa mesa de traballo, e ven hoxe a sesión plenaria a súa aprobación. A súa aprobación que esperamos que seña de maneira colexiada dentro dos intereses que non son outros da promoción turística institucional e do sector privado, onde estarán representados os grupos políticos na cuantía que establece o reglamento orgánico da Deputación Provincial, onde estarán tamén presentes os xeodestinos da provincia de Lugo, aínda que hoxe en día, pois, bueno, dous dos xeodestinos non están aínda decididos en canto a súa composición final, en canto a súa xunta directiva, en canto a súa presidencia, pero sí xa están contemplados a súa presencia neste Consello Provincial. Estará presente tamén a Axencia Turismo de Galicia, estará presente a Universidade, o UCC, o Campus Terra da provincia de Lugo, estará tamén presente a Asociación Provincial de Hostalería, o Clúster de Turismo, os balnearios, a Federación Galega de Turismo Rural, a Auxilia, tamén fixemos unha invitación a participar neste Consello, porque un dos piares é un dos puntos horizontais de traballo en todas as accións que se impulsen ten que ver coa accesibilidade, coa igualdade. Entonces, postos en contacto con esta asociación, pois tamén aceptou de moi bon grado a súa pertenencia a este Consello, a Asociación Galega de Axencias de Viaxes, a Asociación Profesional de Información Turística, a Asociación de Consumidores e Usuarios, asociacións na provincia de Lugo do Camiño de Santiago, en suma, unha participación moi plural e con unha característica específica e especial, importante, que é que non se pecha a participación a ningunha entidade que no futuro, según está contemplado no propio articulado do Consello, da creación deste Consello dos seus estatutos, propón que a solicitude de algunha outra entidade e por acordo do Consello Provincial de Turismo poda ser aceptada algunha outra, como digo, asociación, colectivo que teña ben presentar a súa solicitude de pertenencia a él. Polo tanto, consideramos que debe unha oportunidade máis para seguir desenvolvendo a gobernanza turística da nosa provincia, non só desde a transparencia e a participación, senón tamén desde a crítica, onde todos os actores poden estar presentes, onde todos os actores poden estar perfectamente representados, ou así queremos que sexan desde o primeiro momento e traballar en suma porque a gobernanza turística na provincia teña un ente xa, pois, bueno, capaz de indicar tamén esas preferencias dos distintos sectores de maneira colexiada. Por lo tanto, solicitamos a aprobación, como non, destes estatutos e confirmar desde aquí, pois, bueno, esa idea e ese compromiso de que non é un órgano pechado, que é un órgano que queda aberto á participación doutros colectivos, que é o máis importante, probablemente, que poda acontecer, non en canto á participación tanto de actores privados como públicos. Nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do BNG. Do PP, partido. Tiña apuntado o PP. Perdón. Bo día a todas e todos. Vai por diante que o noso voto vai a ser favorable, toda vez que este grupo, o 25 de maio do 2016,
rexistrou, propuxo a debate deste mesmo órgano, unha moción relativa á creación dun ente provincial de turismo. Non, era o título e, ademais, gozou do apoio unánime de toda a composición deste pleno. Quero que as miñas primeiras palabras sexan para poñer en valor o traballo que se ven a facer na provincia a prol do turismo, e non en vano, teñen un reflexo nos datos. Onte mesmo podíamos comprobar como un máximo histórico no nivel de demanda, incrementando un ese absolutamente estratégico e prioritario na nosa provincia, que, ademais, entendemos que é un dos bons mecanismos para loitar contra a despoboación veciñas. Por iso quero, ademais, felicitar a todos que a Deputación Provincial ten que ter tamén o seu plan de provincia. Nun dos primeiros eslabóns ten que estar a aposta clara e decidida en colaboración cos xeodestinos ou cos concellos e co resto das administracións para a promoción turística da nosa provincia. E vai por diante tamén que nos gustaría, dende este grupo, facer un convite a un pacto. Creo que estamos nun momento da situación política española, que se chegaron a pactos importantes, que se está traballando en outros moitos, e creo que a nivel provincial, cada un na súa área e nas súas prioridades, pois entre todas as forzas políticas deberíamos ir precisamente hacia un pacto de abandonar calquer debate político e traballar todos a unha nesa dirección. Ben, é certo que tamén temos que analizar os datos con realismo e temos que darlle, hasta a data, un suspenso a esta institución. E o deputado que expuxo, o que tuvo o turno da palabra neste punto, no que leva feito hasta a data. Aproveitábamos a expoñer isto fai poucos días, en donde o presidente salía á defensa dicindo que a xustificación era que non había competencias, e que como non tiña competencias, pois non tiña por que traballar no tema. Iso é un argumento moi recurrente, pero por ese sentido, por ese argumento xa temos dito moitas veces que non se xustificaría a existencia desta institución, porque directamente como tal non ten competencias ninguna. A única é a asistencia e a cooperación aos concellos, a técnica, a económica e xurídica, que indudablemente entre todos fomos mellorando nos últimos anos, pero, insisto, en turismo este grupo cree que a Deputación ten que ter o seu plan. Ademais diso, plan non me refiro a un plan en documento, sino ten que haber unhos feitos e un traballo, porque tamén hai que dicilo, hai orzamento. É dicir, mentres que o presidente decía que non tiña competencias, había a reflexo nos orzamentos do ano 17, en donde expoñía que iba a destinar máis de 1 millón de euros para o desenvolvemento de novas accións e impulso do sector. Ben, é certo que esta institución nos ten acostumbrados, na mesma tónica que traballaba hasta o ano 15, a invertir no turismo en algúns concellos sí e noutros non. E non viña paralelo a que houbera un plan maior ou menor, senón en función da cor política que tiña o alcalde de turno. Entón, se o alcalde de turno era da cor política do goberno, podía haber un convenio excepcional para a promoción turística. Así, houve convenios en algúns dos concellos da nosa provincia. Pero, sin embargo, esa autonomía que sempre recoñecía e asinaba recursos, basado na excepcionalidade, despois no plan único foi limitada, que, como sabedes, hai un tope dos 6.000 euros, circunstancia que seguramente seremos capaces de mellorar entre todos nas próximas normas que regulen o plan único, que agardo que veñan no pleno de febreiro. Pero, bueno, dito iso, creemos, efectivamente, que este ente chega un pouco tarde, pero, como chega, temos que ser capaces de ver o vaso medio cheo e, por iso, aínda que sexa ano e medio despois, aplaudímolo e votámolo a favor. É verdade que o punto hasta é un pouco confuso, tanto é así que o adverte no servicio xurídico, porque primeiro hai que crear o ente e despois hai que aprobar os estatutos. Vostede máis ou menos mete todo no mesmo, non sei se que dá por creado o ente nesa moción que se fixo hai un ano e medio. É verdade que non debe estar moi orgulloso do mesmo cando para a súa aposta pública onte, para explicar o que poñía, ten que utilizar unha crítica ao PP, porque insisto moito na moción que presentamos, que era un ente provincial de turismo, aínda que intente desvirtualo como chiringuito ou outro tipo de conceptos
que perxudican a imaxe do traballo a prol do turismo na nosa provincia, pero como lles pode máis a crítica ao PP, pois hasta nese momento ilusionante que debía de ser pois cumplir un compromiso do Pleno e, ademais, poñer en funcionamento na provincia un ente que vai a mellorar ou que debemos obligalo a que mellore o desenvolvemento turístico na nosa provincia, pois en vez de aproveitar esa ocasión para explicar as virtudes, desperdicio o tempo criticando o Partido Popular. Dito isto, e rematando como empecé, aplaudimos que se cree este ente que entendemos e que llevamos a obligar a que mellore o traballo a prol da promoción turística e da mellora turística na nosa provincia. En segundo lugar, estamos á súa disposición si quere que se asine un pacto entre todas as forzas políticas para que o turismo seña un escenario de entendemento e de traballo conxunto. En tercer lugar, tamén xa lle anuncio que no vindeiro pleno é a nosa vontade traer unha iniciativa para que esa parte económica que teñen que poñer os concellos nos seus destinos, pois o asuma a Deputación Provincial, toda vez que temos un orzamento perfectamente asumible e xa temos, ademais, experiencias que foron moi aplaudidas en toda a comunidade galega, chámase, por caso, os grupos de emerxencia supramunicipais e que fomos, precisamente, como institución provincial, un exemplo en colaboración cos concellos. 6 minutos o voceiro de Benega. Simplemente que vai ser... 3 minutos. Dirlle nada máis dúas cousas. Por eso están pasando mal, pois evidentemente o sector servicios, o sector turismo aguantou fortaleza e fai que, bueno, pois a provincia, pois no seu desenvolvemento socioeconómico teña, pois, bueno, un repunte tan necesario nestes momentos. Falaba a voceira do Partido Popular dun pacto, evidentemente. Esta delegación de turismo xa ten solicitado de doña Elena Candia, directora xeral de Turismo, de doña Nava Castro, directora xeral de Axencia de Turismo de Galicia, unha reunión precisamente para chegar a estes acordos de traballar en conxunto e así se leva, e así se dixo outro día na Constitución dos Xeodestinos, tanto da Cares Caurel como de Lugo Terrachá, en presencia do señor Balseiro, donde entendíamos que todos debíamos ir na procura de buscar un destino que era a provincia de Lugo e olvidarnos un pouco dos destinos sectoriales que se crean ou que haxa nestes momentos na provincia. Coincidimos en moitas situacións e, evidentemente, é un camiño que debemos de explorar para nese traballo. Evidentemente, non lle podo non aceptar, pero, bueno, sin criticarlle, siquiera que diga que, como dice vostede, que dice o presidente, que dicimo que digo eu, que a Deputación non ten competencias no eido do turismo, así o temos, que como ten eso que o presidente di que non hai que traballar. Non, mire, o presidente foi o que se fala de turismo na provincia de Lugo dende que Darío Campos é presidente da Deputación Provincial. E iso é unha realidade e iso é así. E vale, pois me parece ben. Se probablemente teñamos erros, probablemente teñamos unhas circunstancias que non compartimos, pero créame que o Consello Provincial de Turismo chega no seu momento e chega no momento en que as ferramentas para traballar desde dentro están xa a disposición dos distintos actores que van formar parte del. E, pois, claro, cando nos fala de acordo política de convenios excepcionais, pois, home, mírese no seu propio Concello. Os convenios excepcionais que se fan co seu propio Concello para a promoción turística, pois, home, non é precisamente da cor política do partido que goberna na Diputación, non? Pero, bueno, en todo caso, pois, agradecer, como non, a acollida, o apoio e o que nos queda agora, pois, desexar un bon traballo entre todos e, sobre todo, un bon camiño e unha larga acción estratégica no desenvolvemento das accións do plan estratégico que terán esa repercusión, evidentemente, no Consello Provincial de Turismo. Moitas gracias. 3 minutos. Eu creo que procede precisamente en continuidade o que vostede dixo, que este pleno tamén recorde a algunha persoa que sí traballou polo turismo nesta institución, que foi deputada do Bloque Nacionalista Galego e que efectivamente fixo un bo traballo. É verdade que despois, a verdade, minte descaradamente.
Estoume a referir, porque xa yo corrixín en outra sesión plenaria, e ainda que vai ser obxecto de debate noutro punto, creo que é moi importante, tendo en conta que dos primeiros asuntos que estamos a debatir agora, foi unhas declaracións que fixo vostede onte, non? Responsabilizando o Partido Popular, dicindo que lle votara en contra nun Consello de Suplusa dun proceso de selección. Cando ten o atrevemento de faltar a verdade en algo que queda nunha acta, que o Partido Popular non votou en contra. O Partido Popular abstívose e pideulle aos seus representantes, dado que o Bloque Nacionalista Galego estaba expoñendo un tema que, por certo, a Xusticia lle deu a razón, dito seña de paso, pedindo uns informes, porque, evidentemente, a votación nun Consello leva responsabilidades. Entón, se vostede, intentando xustificar o injustificable, non se pon colorado, dicindo mentiras, ese tipo de comportamentos, cando se trata de decisións importantes para o turismo na nosa provincia, é os que primeiro temos que corrixir, porque despois o resto poderemos estar máis a favor de traballar un determinado produto, poderemos estar máis a favor de utilizar un determinado mecanismo para chegar a máis turistas, e todo iso podrá ser discutible, pero o primeiro é un exercicio de honradez e de non faltar a verdade, porque cando un comete un error, pois ten que dicilo públicamente, pedir disculpas, e aquí non pasou nada, que todos nos equivocamos, estamos para traballar na mesma dirección. Entón, remato como empecei o meu primer turno de palabra. O turismo é un sector estratégico na nosa provincia. Este grupo está absolutamente con actitude colaboradora, como así o demostrou, co traballo conxunto con outras administracións. Traeremos unha proposta para que, unha vez que están constituídos os xodestinos e vemos que hai un escenario de entendemento e de traballo conxunto en todas esas reunións que estamos vendo ao longo deste ano 2017, e que a Deputación poida asumir esa parte que teñen que poñer os concellos dentro da competencia directa que ten as deputacións, que é a asistencia e cooperación cos concellos. A súa absoluta disposición para traballar a prol do turismo na provincia, e co compromiso, indudablemente, que apartaremos aquilo que nos separa para traballar naquelo que nos une. E iso sí, unha advertencia de que con estas cousas medias verdades as xustas, pero mentiras, si é posible, ningunha. Un minuto para rematar. Dende logo que non é a miña intención, nin o foi, pois, mentir en absolutamente nada. A miña palabra, sempre cando me refiro a este tema, pois é a de bloqueo, non a de votar en contra. Se dixen votar en contra, pido disculpas, foi desde logo un erro involuntario, pero sempre dixen que nese proceso foi bloqueado pola actitude do Partido do Bloque Nacionalista Galega e do Partido Popular. Se dixen que votación en contra, evidentemente foi un erro meu. E nada máis, que, bueno, que sí, que se empezou aquí, todo o mundo puxo como puido o seu intención sobre o turismo, sobre o desenvolvemento de actividades turísticas. Falaba de Vega Buján, que sí, evidentemente que fixo tamén as súas aportacións, e tamén hai que recordar que naquele momento para esas aportacións tamén había un presidente que era socialista, que era José Manuel Gómez Besteiro, que evidentemente tamén era presidente da Diputación daquela cando se empezaba a desenvolver e a falar de turismo. Por lo tanto, agradezo, como dixen antes, a complicidade en aprobar esta iniciativa, estes estatutos, e co compromiso de poñernos a funcionar e a traballar no menor prazo posible unha vez que a tramitación administrativa legal esteña concluída. Moitas gracias e moi bo día. Entendo que hai unanimidade, non? Sexto punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para instar ao Ministerio de Fomento a mellorar as comunicacións por estrada na zona sur da provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. O Grupo Provincial Socialista eleva a opinión a que manifeste capital para a vertebración, para a articulación do territorio da provincia de Lugo e, polo tanto, tamén para a mobilidade e para a consecución da oportunidade de crecemento, de expansión e que a utiliza para a conexión interprovincial ou para un viaxe de máis larga estancia, que está derivando a súa opción
de viaxe a ir por Monforte cara a Ourense, abandonando esta estrada que lle significa máis custos tamén económicos para a súa propia actividade e un maior tempo polo estado da estrada de desplazamento. E hai despois os usuarios que non son menores, que son os 30.000 veciños da comarca aproximadamente, que a teñen que utilizar sí ou sí pase con esa solución de tráfico rápido o tráfico de longa distancia ou de longo percorrido, non é a solución ao estado no que se atopa para eses veciños que a van utilizar a diario sí ou sí. É verdade que dentro do Partido Socialista incluso no Congreso se teñen presentado propostas, alguna aprobada polo Congreso, de rehabilitar o firme da Nacional 540, pero evidentemente pode constatar calquera persoa que circule por ela, pois eso non se ten materializado, non se ten desenvolto ese acordo do Congreso dos Deputados. Co cal o Partido Socialista hoxe propón ao Pleno da Deputación de Lugo que se manifeste neste sentido e inste ao Ministerio de Fomento a mellora en profundidade da Estrada Nacional 540 que inclúa unha renovación total do firme e solucións para as travesías de poboación que tamén todos sabemos pois que son numerosas, que son abondosas e que pois hai que telas en conta porque influen tanto nos tempos de desplazamento ou nos tempos de viaxe a través desta estrada como pois na propia dinámica de esas poboacións que tampouco teñen pois as sinerxias ou o comportamento ou a realidade de hai 20 ou 20 e pico anos de cando, pois, nos anos 90 se fixo a mellora integral desta estrada que é a que hoxe coñecemos. Tamén pedimos instar ao Ministerio de Fomento a axilización dos trámites da A56, que sería un aliviadeiro indiscutible da Nacional 540 e a publicación dun calendario de execución dos proxectos e traballos, así como a convocatoria de reunións periódicas de seguimento do mesmo que trasladen a veciñanza, é dicir, a cidadanía, aos usuarios, ao final, pois a confianza e a certeza de que se está traballando en ese sentido. Evidentemente, trasladar deste acordo a demarcación de estradas do Estado e a concellos da comarca, incluso concellos da provincia e a propia Deputación de Ourense, porque creo que esta é unha infraestructura que nos une a todos pois nas nosas relacións, pola razón, pola índole que sexan, e debe selo tamén que nos una no político con ese gallo de que a rexión, a parte ou a comarca suroeste da provincia de Lugo pois conte cunha vertebración territorial e, polo tanto, cunhas infraestructuras que permitan que continue co seu desenvolvemento, tida en conta tamén pois as importantes actividades económicas, sociais, e xa digo, ese número nada insignificante de 30.000 veciños e veciñas que habitan en ese territorio. Bon día, pois a miña intervención é para dicir que concordamos co que acaba de expoñer o portavoz do Partido Socialista. Desde logo que esta situación sónanos a todos, non só nesta comarca, porque xa se ten debatido aquí en máis ocasións. Eu creo que o tema das infraestructuras xa se debatiu en varias ocasións, non? Unhas veces falamos do ferrocarril, outras veces falamos de FEBE, outras veces falamos de autovías, outras veces falamos de estradas, porque vemos a penosa situación na que se atopan. Isto sería trasladable a calquera outro punto, sería trasladable á situación que están vivindo as estradas da Mariña, que xa houve pronunciamentos aquí. Situación complexa tamén, aínda que o Partido Popular ven de publicar no Boletín Oficial de Estado o arranxo da Nacional 642, pero esquéncese da Nacional 634. Efectivamente, habería que facer un calendario de execución de proxectos, non só desa A56 que está pendente, senón tamén da A72, por exemplo, non? Que está sempre en fase de licitación,
ou de non adxudicación dos proxectos constructivos. Estou falando da Barreiro San Cibrao. É que son situacións calcadas, a do sur da provincia e a do norte da provincia. Xa a provincia de Lugo, de por sí, vai por atrás, pero aínda hai dúas zonas, como é a zona sur e a zona norte, que aínda están peor co resto a nivel de infraestructuras, non? E isto é unha débeda histórica que o Estado español ten con esta provincia. É unha débeda histórica que ten o Estado. Goberne A ou goberne B. Goberne B ou goberne A. Eso tamén, desde logo, hai que dicilo, porque aquí xa foron debatidas moitísimas mocións do Bloque Nacionalista Galego e tamén víamos como, en función de quen estaba ali e quen estaba aquí, se lle votaba a favor ou non. A nós, eso, desde logo, que non nos lo van poder votar en cara nunca, porque nós puxemos por diante sempre os intereses desta provincia. Por lo tanto, desde o Bloque Nacionalista Galego, concordar totalmente con esta proposta que se fai, e, efectivamente, que se faiga un calendario de execución dos proxectos. É moi importante o que acaba de expoñer Álvaro, e facerlle un seguimento por parte de todos os grupos políticos. Esta institución debe facelo tamén. Seis minutos o vocero do PP. Bos días, gracias, señor presidente. En primeiro lugar, decir que este grupo estamos prácticamente teóricamente de acordo nos 4 puntos de petición do Partido Socialista, porque tamén é o mismo que nos lle trasladamos aos nosos diputados no Congreso para que fagan as xestións oportunas, e agradecemos tamén as súas xestións, e constanos que levan traballado bastante polo arranxo desta carretera, digamos, na Nacional 540 e na 640, que é a que vai como alcalde do Concello de Guntín, pois sabemos que se está a elaborar o proxecto da travesía de Guntín, prácticamente está redactado desde o quilómetro 17 o 260, 17 260 ao 18 420, que é aproximadamente de outros 3 millóns de euros. Isto, como se ve aquí, queda un tramo pequeno entre o quilómetro 18 e o 21, que é onde vai ir a intermodal que vai unir as autovías da A56 e A54, que xa se encontra na redacción do proxecto. Nós, como dicíamos, estamos basicamente de acordo na petición que se fai. Os nosos fai aproximadamente ano e medio creouse unhas inquietudes acade xa o tramo que consta desde a Barrela hasta Cambeu, e o enlace ca outra autovía que vai hacia Vigo, e ao mesmo tempo pois de que se axelicen os tramos que hai desde a Barrela a Chantada Norte e de Chantada Norte a Taboada, de Taboada a Narón. Nin da súa tramitación, nin da súa aprobación, e moito menos da súa execución, que podemos palpala consistentemente calquera veciño ou veciña que vayamos a circular por aí. Entón, non sei cando ten previsto o Goberno terminar, non, poñerse a facer esas 3 obras ás que xa apelaban no ano 2017, no mes de maio, e agora siguen apelando sobre esa estrada que compre que lembremos que o propio TRACE sitúa en un tramo da Nacional 540 de 16 kilómetros entre o final da provincia de Lugo e a entrada en Ourense, os 2 tramos da 640 situados entre o quilómetro 122 e o 133 nos municipios de Portomarín, Monterroso e Antas de Ulla, e no 133 e 144 Antas de Ulla e a Golada, entre os máis peligrosos de España, posto que presentan un índice de risco medio alto. Polo tanto, creo que é importante que aprobemos, como se ve que vai a aprobarse esta moción, pero non caigamos na consolación do que nos din e sexamos contundentes na reivindicación de que se executen esas obras de rexeneración
de adecuación do firme con urxencia, porque estamos falando de vertebración territorial, estamos falando de oportunidades de desenvolvemento, de comunicación, de levar adiante a vida diaria de preto de 30.000 persoas, e estamos falando do medio rural, o medio rural da provincia de Lugo, o que moito se apela, pero polo que pouco se fai. Agardemos que esta vez así sexa. Dende logo, dende o Partido Socialista, seguiremos hostigando o Goberno do Estado para que isto non se quede en palabras. Temos presentadas diferentes iniciativas perante a Comisión de Fomento, perante o Congreso dos Deputados, das que se irán dando conta, e veremos se realmente se pretende actuar sobre esta estrada que é fundamental para a provincia de Lugo. Tres minutos, non? 3 minutos o vocero do Partido Popular. Simplemente para rebatir dúas cousas ao portavoz do Partido Socialista. No que respecta a pregunta a súa diputada no Congreso, explicouselle que se estaba redactando. Eu dixenlle que estaban redactados e que estaban pendentes da adjudicación os ditos proxectos. E a maiores tamén o da o da travesía de Guntín, que é un tema bastante importante. E no que respecta a que nos achaque un pouco ao Partido Popular, me pareceme ben. Cando gobernaba o señor Blanco en veciño de Palas, o único que se fixo na 540 foi o puente de Guntín porque se caeu. O resto non se gastou un diñeiro nela, e xa naquel momento xa tiña bastante deterioro a carretera, pois que pasamos por ela casi todos os días, tanto en sentido hacia Ourense como en sentido hacia Lugo. Por lo tanto, quero dicir con isto simplemente que desde as xestións que se fixeron desde os alcaldes afectados e do Grupo do Partido Popular aquí en Lugo estáse levando a cabo, non ca intensidade ao mellor que quixéramos os alcaldes e os usuarios de dita carretera, pero estánse levando xestións importantes para o seu arranxo, e esperemos que isto fructifique pronto para no momento que eu penso que según polas conversas lle gustaba que leve 7 anos sin milloralo cando tuveron a oportunidade de facelo sin preguntarlle a ninguén. Eso é o que teñen traballado pola Nacional 540 os diputados de Lugo do Partido Popular. Agora acaba de deixalo vostede en evidencia. Moitísimas gracias a todos. Entendo que hai unanimidade, non? Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Socialista para establecer un sistema público de pensións con maior capacidade de redistribución e reducción das desigualdades. 6 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias novamente, señor presidente. O sistema público de pensións creo que é recoñecido pola inmensa maioría social como o maior instrumento co que contou o Estado para a reducción ou a redistribución das desigualdades da poboación española, tendo unha especial significancia e importancia en ámbitos rurais como é o noso, onde significou non só esa redistribución ou esa reducción, senón a chegada da oportunidade de superación de eslabóns no crecemento das unidades familiares ou no enfoque do modo de vida das unidades familiares. Creo que é algo que todos coñecemos na cercanía do noso territorio. Pero hoxe síntese ameazado por unhas políticas equivocadas, intencionadas pero equivocadas por parte do Partido Popular. Un sistema público de pensións que medra nos últimos anos, nos primeiros anos tamén do século XXI, o abeiro do Pacto de Toledo que o Partido Popular decide
unilateralmente non atender, non cumplir, non operar, non tomar decisións respecto a unha emenda de sustitución á moción que presenta o Partido Socialista, instando os grupos parlamentarios que integran a Comisión Permanente do Pacto de Toledo a que dentro dun marco de consenso e diálogo social cheguen a un de pensións sustentable equitativo 2011 con 66 tomen outras medidas. Hai dúas formas de, máis ou menos, estabilizar ou garantir a viabilidade das pensións en España. Unha é a que propón o Partido Popular, que vai directamente a recortar as pensións, é dicir, operemos. Nese sentido, pois mire, nosotros lle facemos esta emenda de sustitución que vostede xa di que non acepta e, además, vai... Esa emenda de sustitución, non? Tanto o Partido Popular como o Partido Socialista falan do consenso, tanto o Partido Popular na súa emenda como o Partido Socialista na súa moción, falase de volver ao consenso de 2011. Habría que explicar un pouco o que supuxo ese consenso do ano 2011, que foi acadado entre Partido Popular, Partido Socialista, UGT e Comisións Obreiras, para levar a cabo esta regresiva reforma das pensións que supuxo o incremento da idade de xubilación de 65 a 67 anos e un incremento dos anos de cómputo para o cálculo da cuantía de pensión incrementándose dos últimos 15 anos cotizados aos últimos 25, o que supón, na maioría dos casos, unha diminución da cuantía da pensión. Efectivamente, hai desigualdade nas pensións a nivel de territorios, hai desigualdade en Galiza, concretamente, sabémoslo moi ben, aquí na provincia de Lugo, sabemos o que é o réxime xeral da Seguridade Social Agraria, sabemos canto están cobrando as nosas maiores e os nosos maiores, que non pasan dos 600 euros, non? Ao mellor, tamén, nese sentido, había que reclamar a xestión da Seguridade Social pola Comunidade Autónoma de Galiza, non? Habría que mirar o tema das pensións, a parte de fazer unha análise estatal, miralo tamén en clave galega. Efectivamente, na exposición coincidimos tamén co que dixo o portavoz socialista, que se vai a plans privados de pensións que están condicionando a xente a irse a plans privados de pensións. Eu non me esperaba outra cousa destas políticas neoliberais que ponen por encima dos dereitos sociais, como é o dereito ao traballo e como é o dereito a unha pensión, pois estas políticas neoliberais que ponen por encima o negocio. É máis do mesmo. E, bueno, a situación das pensións, aínda que este é un tema serio, eu non quero deixar que pase desapercibido algo que está na sociedade, non? Que dicen, mándame unha carta dicíndome que me van a subir €1, non? Costa máis o envío ca esa suba que se vai a producir. Isto hai que poñelo en riba da mesa porque isto é o que nos dicen cando vamos a tomar o café, cando salimos por aí e nos encontramos cun veciño. Efectivamente, é unha auténtica tomadura de pelo, non? Curiosamente, esta ministra da suba d'€1 por carta é a que vai a pedir emprego á Virxen do Rocío, non? En que maus estamos. Pero, bueno, a mí non me extraña porque Feijóo tamén lle pide ao apóstol e Elena Candia pídello á Virxen dos Remedios na ofrenda dos Remedios en Mondoñedo. Entonces, claro, cando frivolizamos con unhas cousas tan serias, con uns dereitos dos traballadores e das traballadoras como é un dereito á pensión, pois claro, non nos esperamos outra cousa destes tipos de gobernos que están ao servicio desas grandes corporacións que o único que pretenden é facer peto de paso que agora están os seus amigos no goberno e veña plans de pensións para todos os lados. A proposta que facemos nosotros é sustituir pois todas esas chamadas ao consenso do Pacto de Toledo, xa expliquei e o lin textualmente porque nós non acreditamos no Pacto de Toledo xa a finales dos anos 70 ou principio dos 80, cando os primeiros Pactos de Toledo, nin nos seguintes mal chamados consensos que houbo entre os que se arrogan a representación sindical que neste país desde logo que non son. Por iso digo que hai que falar tamén en clave galega. Nós propoñemos instar ao Goberno do Estado
e demandar da Xunta de Galiza a súa intervención para derrogar os negativos cambios introducidos no sistema das pensións desde o ano 2011, restablecer a xubilación ordinaria aos 65 anos e calcular a cuantía das pensións sobre os 15 mellores anos cotizados á escolla dos traballadores e das traballadoras. Claro, nós non a queremos facer de engádega porque se a emenda de sustitución desvirtúa o punto de acordo, claro, porque non estamos de acordo con el, pois non a vamos a fazer de engádega, vámola a manter como de sustitución. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Pois a verdade é que, según o expón a diputada do Partido Popular, parece que todo o fixeron eles, e para iso, como di a súa incuestionable. En millóns de euros e tamén como porcentaxe do PIB. No ano 2011 o déficit era do 0,1% no máis cru, no máis duro da crise económica, 1.063 millóns de euros. Na súa fantástica xestión e nesa saída da crise que vostedes anuncian e pregonan a todos os lados, no ano 2016 ese déficit multiplicouse por 16, está no menos 1,62% e está en menos 17.757 millóns. Eses son os millóns de euros de déficit que ten a Seguridade Social. Mire a evolución do Fondo de Reserva da Seguridade Social cando gobernaba o Partido Socialista e cando goberna o Partido Popular. Isto é así. Pode mirar por outro lado, pero a gráfica non cambia. Pasou o Fondo de Pensións de 19.000 millóns de euros no ano 2004 a os 66.000 millóns de euros, casi 67 no ano 2011. O mesmo que pasou dos 67 aos 8.000 que teñen a 1 de decembro de 2017. Iso, o mellor nesta veo mellor, que son máis grandes as columnas, pero tamén a evolución histórica das pensións mínimas mensuais máis habituais da xubilación para maiores de 65 anos con cónyuge a cargo. Sabe onde está a curva de crecemento? Precisamente entre o ano 2004 e o ano 2011. Onde está a curva de estancamento? Precisamente dende o ano 2011 ata o ano 2018. Quen goberna aí? O Partido Popular. Quen gobernaba cando medraba? O Partido Socialista. E metendo máis cartos na hucha das pensións. Que mala xestión. Evidentemente consiste, como vostede di, en darlle estabilidade e garantías ás pensións do futuro. E dixenllo na miña primeira intervención, hai dous enfoques, o do Partido Popular, que ataca o gasto, ou o do Partido Socialista, que fortalece o ingreso e, polo tanto, a sostibilidade do sistema. É verdade que vostedes van ao gasto en función do ingreso que non estimulan, pois van reducindo o gasto. E nas súas políticas de reforma laboral, nas súas políticas de contención do salario mínimo interprofesional, porque eso tamén influe, e o salario mínimo interprofesional tamén aumenta cando gobernan os socialistas, pasa de 460 euros no ano 2004 a 641 no 2011. Con vostedes non chega nin aos 100 euros en 7 anos tampouco, non? Pois iso influye nas bases de cotización. Os datos do paro, que non son 100% como vostedes din, unha cousa é que haxa menos parados e outra cousa é que haxa máis horas de traballo ou que haxa máis cotización á Seguridade Social. Algo pasa en algún lado, hai unha desvirtuación, se habendo máis traballo, hai menos ingresos na Seguridade Social. Pois que? Pois porque se perden os dereitos laborais, polo tanto as bases de cotización son moito menores e tamén moitos dos contratos aos que vostedes apelan non son a xornada completa, non son por tempo indefinido ou por unha duración normal, son contratos dunha semana, de un día, de 2 días, que sí que influen nas estadísticas, pero que non fortalecen o sistema. Esa maravilla que fixeron vostedes de sacar as persoas de 52 a 55 anos da prestación, desa prestación social cando se quedaban sin paro e, polo tanto, de dificultalo e, ademais, de sacalo das prestacións do INEM,
impide que esa xente cotice a Seguridade Social, porque cando un cobra o paro realmente está tamén cotizando a Seguridade Social. E esa negación de que os presupostos do Estado fortalezan, contribúan tamén á Seguridade Social é o que nos leva a esta situación. E a situación en Lugo é tan sinxela como eso, 120.000 pensionistas, con pensións das máis baixas do Estado, unha media de 700 e pico euros, que se lle sube €1 e pico ao mes, cando se sube respecto ao déficit, pois se lle subirían 9, 10 euros ao mes. E fala vostede da conxelación das pensións no ano 2011. No 2011 houve que tomar unha decisión moi difícil que afectaba a un ano por unha situación económica coyuntural. Vostedes insertaron no sistema un problema estructural. É verdade que o ano seguinte anunciaron a bombo e platillo que volvían a subir as pensións €1. O tempo que lle colaban o copago aos pensionistas, que pouco menos foi de €8, porque non contaban tampouco aqueles máis de 400 medicamentos que sacaban do catálogo de prestación de cobertura da Seguridade Social. Esa é a subida das pensións que vostedes pregonan. Suben as pensións €1, poñen un copago de €8, poñen o catastrazo, suben os impostos, aumentan as retencións e, ademais, permiten que se incremente os prezos ou consumo nos produtos de primeira necesidade, que os que demandan, os que teñen que consumir, porque si, os pensionistas. Co cal, isto é o que hai. E a provincia de Lugo significalle €1.000.000 ao ano. €1.000.000 ao ano os nosos 120.000 pensionistas. Multipliquen isto e díganlles agora que o problema está na conxelación do ano 2011. O problema está que no ano 2012 o IPC tamén subiu o 3% e as pensións subiron €1. E así seguimos, pero ademais desa subida nimia tamén houbo o copago, houbo o catastrazo, houbo estas todas políticas do rural que defende o Partido Popular, pero que se quedan en eso, en discurso. Eu o que animo é a que saque unha gráfica como esta, na que se vexa o incremento o tratamento que reciben os pensionistas cando gobernan uns e cando gobernan outros. Dende logo, o que está claro é que co Partido Socialista a xente recibe pensións dignas, increméntanse en toda a intensidade que é posible e, dende logo, preténdese fortalecer o sistema pola vía da garantía do ingreso, non pola reducción do gasto, porque entre as políticas laborais que levan a cabo e as políticas de suxección do gasto o ingreso, que depende das súas políticas laborais, evidentemente, pois casi todos sabemos a donde conduce eso, que é a desaparición, a insostenibilidade total e absoluta do sistema público de pensións. Entendo que non poidan votar a favor unha moción que choca directamente co seu modelo. O noso é un modelo público, garantista público, no que o Estado, no que a institución asume a través do presuposto xeral do Estado a garantía de que as nosas persoas maiores, que non lles está facendo ningún favor, abandonen ese discurso de que os traballadores da hora estamos pagando as pensións dos jubilados. Non, eses señores pagaron religiosamente as súas contribucións á Seguridade Social e adquiriron un dereito que o Estado ten que garantizar, non os traballadores actuais. Polo tanto, é normal que vostedes non queiran un modelo no que o Estado asume a garantía e que o deixa ao albor de outra institución como pode ser a Seguridade Social, pero díganlo claramente e non se escondan en cifras que non lles dan a razón para nada. €1.000.000, insisto, €1.000.000 ao ano para os pensionistas da provincia de Lugo significa o seu modelo de xestión das pensións públicas do sistema público de pensións. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, señor Santos, dende o noso grupo convidábamoslle a facer unha reflexión, non? E a instar aos grupos parlamentarios a chegar a un consenso mediante o diálogo social. Vostede non quere admitir esta emenda de sustitución. Eu insisto que, no fondo, estamos de acordo, no fondo o que queremos todos os que estamos aquí, creo, é garantir a viabilidade do sistema de pensións. O que non se pode facer é
nun tema tan sensible, tan complexo, que cada un faga propostas, como se pensáramos en altos, non? E propostas que, ao mellor, incluso poderían resultar enganosas para a ciudadanía, enganosas como cando no 2012 vostedes decían que retiraban do fondo 3.000 millóns de euros e despois pola porta de atrás sacaron 15.000 millóns. Ben, isto non nos leva a nada. O que compre aquí é sentarse, falar, ter un diálogo serio sobre este tema tan complexo e ver os distintos enfoques. Falaba vostede de dous enfoques e vostede vía enfoque entre o Partido Popular e outro enfoque do Partido Socialista. E eu falolle tamén de dous enfoques que vexo agora, non? O PSOE, por unha banda, acorda incrementar a idade de xubilación para garantir a sostenibilidade do sistema e hoxe aceptalle unha emenda do BNG no que pide volver á xubilación aos 65 anos. Home, eu penso que este tema hai que abordalo con seriedade. Aquí vostedes demostran que non está facéndose así, eu pediríalles que se aclararan. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Sí, coincidimos en moitas cousas na exposición que fixo Álvaro, que hai que actuar nos ingresos. Sí, pero tamén hai que ter en conta que isto non é un tema contable, ou seña, non é un problema contable, no fondo é un problema político. E, obviamente, pois aquí hai tres posturas distintas, eu creo que máis ben hai dúas posturas distintas, postura PP e PSOE, que aunque diverxen, eu creo que coinciden, porque hace ver ao final que van a coincidir outra vez neses consensos e neses pactos de Toledo, e hai outra postura que é que defendeu sempre o nacionalismo. E tamén, si hai que dicilo, o sindicalismo nacionalista. Tamén son dúas visións totalmente distintas deste problema. Efectivamente, hai que actuar nos ingresos, pero xa digo, non desde unha perspectiva contable. Como se pode actuar nos ingresos? Pois que as cotizacións sexan máis altas. É que aí está o problema, ni máis ni menos. As cotizacións son máis baixas porque os salarios son moito máis baixos. Desde cando son moito máis baixos os salarios? Desde as dúas reformas laborais que os partidos de turno no Estado español as fixeron. Desde o ano 2013, que pasou no 2013? Non había cartos para as pensións, pero para os bancos sí había pensións. Aí sí se puxeron de acordo para modificar o artigo 135 da Constitución, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista. E dai, deses lodos ou deses polvos viñeron estes lodos, agora mesmo, non? 4 anos despois, 5 anos despois, estamos lallándono. Isto, pois, outros o dixemos no seu día, o que iba a significar. A parte de ser vergoñento, a parte de supoñer o que supuxo naquele momento, no ano 2013, esa modificación do artigo 135, onde se lle impide aos concellos endeudarse, onde se lle impide ás comunidades autónomas endeudarse. Os concellos non foron os culpables da crisis, esos ben o sabíamos, foron os propios bancos, os que ustedes pois, lles puxeron cartos para sanealos. A costa de quen? A costa dos traballadores e das traballadoras. Neste caso, a costa das pensións tamén. Estaba moi fácil. Andan mareando a perdiz dun lado e do outro, de como se pode encher a caixa das pensións. Non a vaciaran, que a vaciaron en favor dos bancos. Aí está o problema. Por iso, nosotros, xa dixen na outra intervención, vamos a manter esa emenda como sustitución, porque senón estaríamos dando toda a razón, e desde logo que non a tenen, tanto o Partido Socialista como, no fondo, o Partido Popular, que xa digo, ao final, PSOE e PP van a coincidir no Estado neste tema. Xa digo, volverán a eses consensos olvidando a quenes representan, que son os traballadores e as traballadoras deste país. Un minuto para rematar. Moitas gracias. Xo dixen antes que non se admitían ninguna das enmendas. Unha porque apela a unha cuestión que non ten que ver co que se está planteando na nosa moción, que é a garantía da viabilidade do sistema de pensións, e a outra porque, evidentemente, chama ao consenso por parte de quen rompeu unilateralmente o Pacto de Toledo, porque chama a actuar sobre o modelo de pensións, sobre o sistema de pensións, nun modelo que, por moito que se empeñen, é diametralmente oposto.
Nos queremos, o Partido Socialista, fortalecer, asegurar o sistema de pensións, como? Subindo o salario mínimo interprofesional, con eso que garantimos que sube a cotización á Seguridade Social. Por exemplo, facendo que grandes fortunas, que actividades económicas, como a bancaria e demais, pois teñan a súa imposición para que vaya directamente ao sistema público de pensións, porque vemos que despois de nutrirse de importantes fondos públicos, emanan beneficios magníficos, importantísimos, co cal tampouco estaría nada mal que volvesen nun Estado no que hai que abordar moitas reformas estructurales, evidentemente. Claro que o mellor tampouco estaba o sistema público de pensións ou o propio sistema de financiación pública do Estado como está, se non fose posible, pola maraña legislativa e fiscal que temos, que unha gran actividade económica pague menos de impuestos que un autónomo. Claro, pois iso é o que temos que abordar. Iso é o que plantea o Partido Socialista. Abordemos reformas estructurales nas que non condenemos o pensionista que religiosamente pagou a súa cotización á Seguridade Social a estar ao albor da evolución exclusiva do mercado de traballo no Estado. Por eso non podemos estar de acordo, señores do Partido Popular, señora Teijeiro, porque son dúas visións diametralmente opostas do modelo público de prestación de pensións. Un conduce á garantía a que o Estado sea garante e o outro conduce a que se estea ao albor da evolución do mercado de traballo e dos ingresos propios inherentes á recaudación da Seguridade Social, que é o que invita o que vostedes queren que a xente busque a seguridade no ámbito privado. E iso, dende logo, é algo co que non poden contar co Partido Socialista. O Estado ten que ser garante de que quen cotizou poida vivir. E tamén, como foi o Partido Socialista, de quen non cotizou, pois con esas pensións non contributivas que viñeron, sobre todo, a poñer en valor e recoñecer o traballo de moitas mulleres do rural, poida ter unha vellez digna, porque para iso tuvo unha vida de esforzo e sacrificio. Moitísimas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda desaprobada. Non se aproba a emenda. Octavo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para a fixación de prazos e recuperación das cantidades económicas nas subvencións en concorrencia competitiva das áreas de deportes e cultura. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Esta moción ven a conto, como ven pasando xa noutras ocasións, de traer a este pleno queixas, suxestións que nos fan chegar, neste caso, desde distintas entidades, tanto do ámbito da cultura de base como o que é o deporte de base. Queixas orientadas a que nos 2 últimos anos o que son as adxudicacións das subvencións en concurrencia competitiva, tanto de deportes como de cultura, non só se viron reducidas nalgúns casos, senón que o máis preocupante aínda é que son publicadas esas adxudicacións xa rematado o propio ano, non? O que imposibilita en gran medida o traballo desas asociacións. Facendo un pouco de historia, hai que lembrar que, por exemplo, no ano 2014, estas subvencións saíron as convocatorias o día 1 de abril do ano e foron resoltas o 6 de agosto. No ano 2015, a convocatoria fíxose o 6 de febreiro, é dicir, sería a semana que ven, por exemplo, non? E foron adxudicadas no mes de decembro, pero co matiz de que, teño que dicilo así, que me tocou ao final facer esa resolución como responsable de cultura, en deportes pasou exactamente o mesmo, e cando o compañeiro que levaba cultura na legislatura anterior, o compañeiro Mario Outeiro, se marchou no mes de maio, xa quedaban as adxudicacións feitas, tan solo faltaba revisalas, insisto, en maio de 2015.
Cando, neste caso, eu en Cultura, que o compañeiro Veiga en Deportes, chegamos a principios de novembro ao Goberno, lóxicamente foi a prioridade e conseguimos aprobalas na última xunta de goberno do propio mes de novembro e publicáronse o 8 de decembro. Pero, debido, e non é ora o debate do que pasou neses meses intermedios que houve no verán, debido a que, en poucos meses, houve 3 gobernos distintos e se retrasou debido a eso, hasta decembro. Pero, ainda así, con todas as dificultades, insisto, conseguimos que se publicara e creo recordar que o 8 de decembro as de Cultura e algo parecido as de Deportes dese mes de decembro. No ano 2016, a convocatoria xa co novo goberno, co actual goberno na responsabilidade de Cultura, a convocatoria fíxose, creo lembrar, no mes de xullo, pero tamén con un matiz, lembrar que o BNG estuvera no goberno ese ano hasta os últimos días de xuño. Eu, como diputado de Cultura, o compañeiro Veiga, como diputado de Deportes, levábamos varios meses insistindo en que se debía prorrogar o Plan Estratégico de Subvencións para que así se permitira sacar a convocatoria da concurrencia, aínda que non houbera orzamentos. Foi completamente imposible que, neste caso, o presidente, en todo caso, ele sabrá por qué, non fixo esa prórroga, que fixo 3 ou 4 días despois precisamente de que o BNG abandonara esa responsabilidade e acolleran pois membros do Partido Socialista. Entón, remataron os problemas para poder prorrogar o plan estratégico e así puderon salir no mes de xullo esas convocatorias de subvencións que foron resoltas, como dicía antes, e tamén xa rematado o ano, no mes de xaneiro do ano 17. As convocatorias do ano 17 fixéronse depois do verán, os orzamentos aprobaranse, creo lembrar, a finales de marzo ou principios de abril, fixéronse depois do verán e foron resoltas aínda fai uns días. Claro, isto provoca que moitas das entidades, como dicía antes, culturais e deportivas, sempre estamos falando culturais, asociacións de base, da cultura de base e do deporte de base, claro, dada a súa precariedade económica, non poden deseñar a súa actividade se non saben, se non coñecen de antemán, se van a ter ou non esa axuda, ou canta axuda van ter. Entre outras cousas, porque é tal a precariedade que se ao final falla ou non reciben o que esperaban, moitas veces valles ao propio peto dos que forman a asociación, non? E xa, de por sí, teñen traballo suficiente para que por riba teñan que poñer diñeiro do seu bolsillo. A parte diso están as propias cantidades, que se ven en deportes a reducción foi mínima, en cultura si pensamos que neste ano 2017 foi unha reducción importante, porque desaparece unha liña de 150.000 euros a de eventos e aumentase só en 30.000 a liña de actividade, non? Co cal hai un recorte efectivo de 120.000 euros, xa sin contar os outros 140.000, creo que eran, que iban destinados a concellos que ben sei que se vai disculpar pola vía do plan único, non? Que é un recorte efectivo, co cal as asociacións están a recibir menos diñeiro, en definitiva, que recibían anteriormente. Co cal, non temos máis remedio que traer isto a pleno solicitando que estas convocatorias se recupere o que estaba acontecendo antes do ano 2015, se fagan no primeiro trimestre de cada ano e se resolvan no segundo, para que deste xeito as distintas asociacións poidan dispor de cando menos 6 meses para poder planificar a súa actividade cultural ou deportiva sin ningún tipo de problema, sabendo canto van ter de axuda por parte da Diputación. Decir tamén que para nós, para o BNG, o que a concurrencia competitiva, tanto nun caso como no outro, ten vital importancia, porque está directamente relacionado co que levamos defendendo e debatido aquí xa en múltiples ocasións, co que debe ser o reparto de cartos públicos das administracións e, concretamente, o que aquí levamos aprobado xa 2 anos, que é o Plan Único. Sempre na liña de que os cartos públicos se repartan, no caso do Plan Único, os concellos por criterios o máis obxectivos posibles e diminuindo o que é a discrecionalidade. Neste caso, no caso de cultura, no caso de deportes, a concurrencia permite exactamente o mesmo, que o diñeiro que se destina á cultura de base, os cartos que se destinan ao deporte de base se reparta polos criterios máis obxectivos posibles. Dende logo, dende o BNG non podemos estar de acordo en que se recorte esas cantidades económicas para
meter eses cartos, ese diñeiro, por outras fórmulas de reparto. Dicir tamén, creo que xo lembramos aquí máis veces, que era o obxectivo do BDG cando entramos no goberno nesta asignatura, reducir o que eran as subvencións nominativas, as subvencións excepcionais, a un 5% máximo do orzamento. Nesa liña, tiña que ir obrigatoriamente aparellada a un incremento da concurrencia competitiva e a unha diminución dos outros tipos de subvencións. Unha vez que, polas circunstancias que agora non veñen ao caso, abandonamos o goberno, esta liña de actuación rompeuse completamente e temémonos que por riba que vaya en sentido contrario. En definitiva, pois, como dicía antes, solicitamos que se sigan eses prazos, primeiro trimestre convocatoria, segundo trimestre adxudicación, e que se recuperen, cando menos, lóxicamente, o ideal sería incrementalo, as cantidades para as concurrencias que había anteriormente ao ano 2015. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bon día. Bueno, moi brevemente, porque é un tema que tampouco non ten maior complexidade. É certo que no ano 2017, igual que sucedeu no 16, as subvencións en réxime de concorrencia das áreas de cultura e deporte, pois sí, foron resoltas a finais de decembro e publicadas incluso no boletín oficial da provincia no mes de xaneiro. Para nosotros, pois, o grave non é só a resolución tardía, senón o tempo que media, como se dixo aquí, como se expuxo, entre o orzamento no que se inclúen e o marco temporal que tardan en resolverse despois da aprobación dese orzamento que, como mínimo, xa se deixou exposto que é de 9 meses ou máis e, polo tanto, implica que o beneficiario vai nas executar nun exercicio económico distinto, no seguinte exercicio económico no que se lle conceden e a veces eu creo que hasta incluso xa non hai ganas de gastar o diñeiro, porque como un se fai a idea de que o vai percibir cando ten ganas de facer a actividade, pois a propia asociación despois xa se esquece ou incluso xa non ten intención de acometer ese gasto que tiña previsto cando a solicitou. Pero botamos en falta tamén que o BNG se fixe solamente nas axudas de concorrencia competitiva, non se fixe nas nominativas, que tamén están consignadas con carácter previo nos orzamentos, porque tamén en estas sucede o mesmo, é dicir, pasa o mesmo que pasa nas de concorrencia competitiva. Vemos polas distintas resolucións de presidencia que nos foron notificadas, tanto correspondentes a este exercicio económico como ao pasado, que os convenios relativos ás nominativas se asinan no mes de decembro e, polo tanto, vemos que sucede o mesmo que coas axudas de concorrencia competitiva. Polo tanto, entendemos que esta situación é algo que se debe de cambiar e tamén é unha situación que, efectivamente, exixe dunha certa responsabilidade e eficiencia por parte do equipo de goberno desta institución co tema das subvencións para evitar, polo tanto, que haxa unha demora no tempo. Con isto, tamén anunciar o noso voto favorable. Nada máis por esta primeira intervención. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moi bons días, señor presidente, señores diputados. Inda que, ao mellor, no fondo de algunha das cuestións que plantexa a moción, estamos de acordo, existen aspectos de certo calado que creo que van a motivar un posicionamento en contra do equipo de goberno en torno a esta moción. Creo que convén precisar, para comenzar, unha serie de cuestións que non se poden obviar con tanta alegría, porque aquí decimos o que nos interesa e calamos o que non nos interesa. Estamos de acordo con vostedes, dende logo, en que as convocatorias das subvencións en concurrencia competitiva deberían de publicarse no primeiro trimestre do ano. De verdade que coincido con esa teoría, pero como vostede moi ben di, no ano 2015, a pesar de sacarse en febreiro, utilizando as excusas que queiran, a resolución prodúcese a finales de decembro tamén, ou a principios de decembro, co cal
tampouco hai unha diferencia tampouco tan importante. Despois, en xullo do 16, cando vostedes abandonan as áreas de cultura e deporte, eu asumo a delegación de deportes, a miña compañeira Pilar García Porto a de cultura, poden escudarse no plan estratégico no que queiran, pero as bases nin estaban, nin se esperaban, nin se había iniciado a tramitación, nin nada parecido, nin había nin se fixera ningún máis mínimo esforzo por mudar ou variar ese camiño do que tanto presumen hacia a obxectividade desas bases, do que logo falarei. Entonces, ten certa lógica que se leve un certo retraso acumulado. O que sí quixera aproveitar aquí, tamén me sorprende, aquí houve diputados de Deportes e Cultura do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego que dá a sensación de que falaron moi pouco cos traballadores, porque eu cando asumo esa área, pois a verdade é que as circunstancias que me trasladaron foron bastante, bueno, cando menos peculiares, non? A cousa non estaba tan ben como se pintaba. Hai que ser conscientes de cal era a situación nesa área, e dende aquí quero felicitar a todos os traballadores por a tremenda acollida e, sobre todo, por o traballo que levan feito durante todo este tempo para normalizar unha situación que viña cuns retrasos acumulados moi importantes. De verdade que eles foron un dos principales impulsores e os que, insisto, quero agradecer das modificacións tan profundas que se fixeron concretamente nas bases de concurrencia competitiva. E incluso dentro desa discrecionalidade na que vostedes incluen as nominativas, sendo discrecionais, porque son subvencións nominativas, tanto nun área como a outra, inténtase, cando menos, utilizar unha certa obxectividade nesa decisión. Pois, no caso de deportes, por exemplo, pois, o apoio deporte base, o deporte femenino nunca estuvo tan apoiado como agora, e síguense criterios dese estilo. Non se toman as decisións o libre albedrío ou porque un me caiga ben ou porque me caiga mellor ou peor. As cousas hai que poñelas arriba da mesa como son. Ademais deso, bueno, pois tampouco podemos compartir ese razonamento que di que as asociacións, dada a súa precariedade económica, teñen que ter garantizado o saber de antemán. Non, bueno, aí hai un problema de enfoque ideolóxico entre vostedes e nós, eu iso teño clarísimo. A área de Cultura e Deportes está para apoiar as iniciativas tanto culturais como deportivas, pero, bueno, a propia esencia e a propia nomenclatura dunha subvención concurrencia competitiva é para o que é. É dicir, transparencia, obxectividade, en función dos ítems que ti vayas cumplindo, pois axeitará ou non. Pero de apoialas, sí, todo o mundo, pero garantizalas, eu non sei se vostedes as garantizaban. Desde logo, nós non garantizamos nada máis que unha vez que están resoltas. A partir de aí, se as podemos garantizar. E no tema orzamentario, pois, bueno, a súa proposta, cando menos, é discutible, é un pouco demagóxica, sabe perfectamente que dentro do ano 2015, onde había 89 millóns no orzamento, pasamos no 18 a 6 millóns menos, casi a 6 millóns menos, con 83 millóns de euros. Lóxicamente, eso repercute en todas as áreas. A área de cultura sempre tivo tradicionalmente moitísimo maior orzamento que a área de deportes. Entón, bueno, pues veríase afectada, pero igual que se ve afectada a área de vías e obras, igual que se ve afectada a área de medio ambiente, e todas as áreas, oxalá houbera máis ingresos do Estado para poder formar uns orzamentos de maior cuantía. E despois supoño que tamén algo terá que ver pois a cantidade de subvencións en concorrencia competitiva que quedaron pendentes do ano 14 e do 15, que ainda tuvemos que resolver algunhas. Entón, todos esos compromisos inasumidos que non estaban nin plasmados no papel e que houve que resolver, do que estou seguro que vostede é coñecedor. En canto tamén fala vostede das devolucións das subvencións, bueno, pois hai que ter en conta que sí, eu recoñezo que hai moitas subvencións, pero non é só por a tardanza, é por outras moitas cousas, é por a aplicación do novo reglamento de facturación, o endurecemento das medidas de facenda, as novas exigencias de relacións laborais dos traballadores das entidades, tanto deportivas como culturais, unha nova dinámica que, bueno, que tratamos de facer un traballo con esas asociacións directo e demais. E depois fala vostede do plan único. Maior obxectividade que teñen estas bases que se sacaron, que, insisto, non as fixen eu nin a diputada de Cultura, as fixeron os xefes de servicio xunto cos funcionarios en base á experiencia acumulada e, sobre todo, escoitando tamén o que din moitas
as entidades, tanto deportivas como culturais. Cando vostede fala de que unhas poucas asociacións se queixan, bueno, pois ao mellor hai que dicir cales son, porque ao mellor non interesa dicilas. E despois, ademais, pois non sei cal é esa política do bloque que vostede afirma se contradí, porque eu lle insisto, calquera pode participar na concorrencia competitiva, en moitas máis outras cousas. Insisto, se reduciu moitísimo a excepcionalidade, cando eu entrei aquí, en deportes había destinados 400.000 euros para a excepcionalidade. O ano pasado non chegou aos 100.000. Entonces, eu creo que, bueno, pois, oye, esa tendencia se vai recortando. E dentro desa discrecionalidade na que vostede alude, dentro das nominativas, pois, bueno, ao mellor estamos errados, pero creo que na medida das nosas posibilidades e do coñecemento, pois, bueno, vamos tratando de atinar hacia onde vamos. Por eso, bueno, lle adianto que, como non comparto, nin compartimos dentro do equipo de goberno esta moción, sí o dos prazos, neso coincido plenamente, decir, oxalá o poderamos sacar en xaneiro, pero os recursos son os que son tamén, xestionamos moitísima cantidade de subvencións, o grosso de todo isto, e creo que o seu enfoque, o enfoque desta moción é equivocado. Despois lle aclararei por qué. 3 minutos o Bloque Nacionalista Galego. 3 minutos. Ben, antes de nada, bueno, dicir que non é que teñan que executar no outro exercicio, non, é que non poden executalo. É dicir, se 31 de decembro non teñen o gasto feito, logo xa non poden facer. Daí, a eso se debe que aumenten desa forma o que é a renuncia ás subvencións. Eu lembro, sendo o diputado de Cultura, que en unha roda de prensa despois da Xunta de Goberno, incluso, en unha ocasión, lembro que pedían disculpas, porque era certo que era consciente de que o aumento das renuncias que estaba habendo debíase a que se sacaron no mes de decembro, cousa que non tuveron culpa as asociacións culturais e deportivas de que eso se fixera. E, desde logo, non foi culpa dos traballadores da Diputación, porque xa dixen antes que no mes de maio estaban feitas as adjudicacións, só faltaba a corrección, repasadas, nada máis. Os traballadores, os funcionarios e as funcionarias fixeran o seu traballo perfectamente. Cando, neste caso, nós collemos a responsabilidade, en 3 semanas estaba na Xunta de Goberno. En menos de 10 días estaba publicado no DOGA. A min que alguén aquí me veña a disculpar que con uns orzamentos aprobados no mes de marzo non se sacan a adxudicación das subvencións hasta o mes de xaneiro. Iso non é culpa dos traballadores das áreas, para nada, para nada. O que pasa é que alguén debía pretender chegar a unha responsabilidade e atopar todo feito, sentarse no sofá e ir de inauguracións. No. Un diputado, unha diputada cobra moitos cartos ao mes, co cal ten que gañalos e ten que traballalos. Non pode escudarse. Non, é que estades criticando aos traballadores. De eso nada. Eles fan o seu traballo perfectamente. Perfectamente. Que non cumpren son os políticos. Son os políticos sempre. Este caso é un caso clarísimo. Dice o señor diputado do ano 2015, pero que eu que o expliquei perfectamente. En maio estaba feito. Houve unha situación política durante varios meses que estuvo paralizado. En menos dun mes estaba o tema resolto, en canto se estabilizou a situación. Iso non é culpa dos funcionarios, Logo, chega o ano seguinte e salen en xullo, porque non se foi capaz de prorrogar un plan estratégico de subvencións. Claro, pretendían chegar ao goberno e atopar todo o traballo feito. Claro, moi ben, perfecto, cojonudo. Figurar, e o traballo todo feito. Perfecto. No, hai que traballar. E creo que neses meses que estuvemos no goberno, creo que fixemos abondo, abondo. Pero, bueno, é igual, eso sempre de matices, e supoño que sempre se podrá facer máis. Non hai disculpa posible para sacar unha adxudicación de subvencións unha vez que xa non se poden executar, porque non se pode facer. Pódese xustificar o seu que o papeleo hasta o 31 de marzo. Pero vaya rematando, señor portavoz. Pasado o 31 de decembro non se pode facer xa o gasto, ten que ter a factura unha data anterior. E xa remato, a rebaixa nos orzamentos non é disculpa. Non é desculpa, porque se quero, señor diputado, doi unha lista de cousas, unha lista de subvencións que son perfectamente prescindibles e que se poderían sumar o que é a concurrencia e o reparto obxectivo de cartos, neste caso, na concurrencia competitiva de cultura e deportes. Dende logo, se quere, doi unha lista amplia de sitios onde pode sacar diñeiro para esa liña. Nada máis. Gracias, señor portavoz. 3 minutos o Partido Popular.
Sí, pola nosa parte, nosotros en ningún modo pretendemos cuestionar o traballo do funcionariado. Creemos, ademais, profundamente que o fan ben, pero simplemente o que pedimos é celeridade nos prazos, é dicir, que simplemente que se resolvan antes polas cuestións que antes se expuxeron. Efectivamente, por iso apoiamos esta proposta. En cuanto ao tema da reducción económica, eu tampouco creo que a reducción dos orzamentos seña motivo suficiente para que se reduzcan as axudas, porque, ademais, estamos vendo que se conceden por parte do equipo de goberno subvencións excepcionais a concellos da mesma cor política. Por lo tanto, eu creo que sí que hai diñeiro, o que pasa que non hai gana de destinar este diñeiro para as axudas de cultura. E xa para rematar, en canto ao BNG, que sí, a parte de que llevamos a apoiar a moción, tampouco se boten flores, criticando a discrecionalidade, porque cando vostedes estuveron en cultura farían cousas boas, pero tamén había un montón de axudas dadas tamén a asociacións e a concellos amigos. Por lo tanto, é ben certo que dende o goberno faise unha cousa e cando se está na oposición critícase en moitas ocasións o que se fai cando se estaba no goberno. Nada máis pola miña parte. 3 minutos o voceiro do goberno. Bueno, eu sei que o señor Ferreiro ten que falar para o seu público, lóxicamente. A gran diferencia é que, dende que houve o cambio de goberno, nos falamos para todos, con dependencia das cores políticas, das asociacións, dos concellos, para todos. E iso é un sentirse realizado, é unha gran diferencia. E por iso non debe de enfadarse, home, que non pasa nada, que a nosa vontade é sempre a de tratar a todos por igual. Por eso, esos importantes cambios nos criterios das subvencións en concorrencia competitiva. Vostede podía falar que podía sacar un listado. Bueno, eu podo tamén sacar un listado, dese non fala, das máis de 100 subvencións en concorrencia competitiva que vostedes deixaron sin tramitar, ou podo sacar un listado das subvencións excepcionais, das que falábamos, que, bueno, poden ser mellores ou peores, pero cando menos cuestionables. Insisto, defendo que vostede di en cantos prazos. Dende logo, creo que neso coincidimos e que xa a vontade deste goberno, unha vez subsanadas todos esos lapsos temporais que foron xurdindo ao longo do tempo, se van a corrixir. Pero non tratemos de confundir a xente. Os orzamentos son insuficientes. Pois claro que sí, oxalá tuveramos o doble para investir en cultura e deporte, pero a vaca dá para o que dá, señor Ferreiro. E a pesar diso, tamén lle digo, é onde iba, con enfoque desta moción, creo que é equivocado, porque seguimos a ser, con moitísima diferencia, a administración pública que máis inviste en deporte e cultura na provincia de Lugo. Que vostedes iniciaron ese camiño, non yo vou a discutir, non me vou a pelear por quen iniciou todo eso, pero dende logo nos mantémolo. E por eso decía, con enfoque desta moción, falaba o Partido Popular de que non era excusa. E o amigo que me sorprende é onde está a Xunta de Galicia con estes temas, a Xunta de Galicia do Partido Popular. A Lei do Deporte e a Lei de Patrimonio Cultural sonlle meridianamente claras sobre quen ten as competencias neste tema e cal é o rol que ten que asumir a Diputación de Lugo. Sabe canto investiu en deporte a Xunta de Galicia? Saliu o señor Balseiro dicindo na provincia 2,1 millóns de euros. A Deputación de Lugo 6,8. 3 veces máis. Sabe onde está a Xunta de Galicia apoiando o deporte? En Ourense, firmando convenios co Concello, ca Deputación, que, por certo, é a Deputación das 4 galegas que menos inviste en deporte. Por eso eu voto de menos tamén todas esas axudas, porque aquí para a Xunta de Galicia nin existimos, nin se lle espera. E por eso creo que, bueno, tamén me gustaría saber onde está a Xunta no cuartel de San Fernando, onde está no auditorio, que eso tamén é cultura e tamén é deporte. Por eso creo que o enfoque debía de ser eso, e voto de menos unha maior implicación da Xunta de Galicia, que non hai nada máis que oír a distintos colectivos, tanto culturais como deportivos, que se non é por a Diputación, pouco poderían facer nas súas iniciativas e no seu día a día. Moitas gracias. Para rematar un minuto, Benega. Bueno, eu só teño que lembrar en canto a disparidade na discrecionalidade que o BNG impuxo
cando entrou no goberno nesta legislatura, que as axudas, as subvencións discrecionais non podían superar o 5% do orzamento. Os orzamentos de cultura do ano 16, que os elaboramos desde a área de cultura, estando eu de responsable, igual que pasaban deportes, cumplían esa norma, cumplían perfectamente esa norma. E foi unha decisión política que executamos e que se nos deran tempo e seguiríamos levando a cabo no futuro. O de que se trata o actual goberno a todos por igual, que non se preocupe o señor diputado, que non se preocupe a señora diputada de Cultura, que nos próximos meses, semanas, iremos desgranando como tratan en cultura, tamén en deportes, por igual a toda a xente, e poñeremos exemplos moi ilustrativos de como se trata por igual a todas as asociacións, a todos os concellos, etc. Ou que condicións se poñen, en algúns casos, para conceder unha subvención a unha asociación ou algún concello menos, pero sobre todo a algunha asociación. Non? Poñeremos exemplos clarísimos, non? De como se trata e cal é o concepto que ten este goberno de tratar a todo o mundo por igual. E só xa remato, dicir que, como nós creemos que o de retrasar a adxudicación non é casual, que se intenta que haxa máis devolucións, pois nas próximas semanas, nos próximos meses, miraremos cal é a evolución dese diñeiro que non se gasta na concurrencia e pediremos, solicitaremos ou levaremos as iniciativas necesarias para que ese diñeiro volva de novo a tanto a cultura como a deporte neste caso, para ser investido na parte de reparto obxectivo a cultura de base, o reparto obxectivo o que é o deporte de base, porque me temo, insisto, que está precisamente pensado para que haxa o maior número de evolucións posibles e así quede máis diñeiro desa parte para usar doutra forma ou mismamente que quede remanentes. Pasamos á votación da moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Noveno punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para recuperar a xestión e explotación pública do Servicio de Rutas Fluviais da Deputación de Lugo. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, pois seguimos un poquinho con máis do mesmo, non? Eu, igual que no punto anterior, non quero transmitir a idea ou a imaxe de que todo o que se viña facendo, o que viña facendo o BNG era perfecto, que todo se facía de maravilla, non. Eu penso que se facían moi ben as cousas, que se traballaba moito, pero, lóxicamente, todo o traballo é mellorable, todo, empezando polo que fago, eu mesmo me aplico a min no que é na miña vida diaria, por tanto, tamén na actividade política. Con isto quero dicir que o que se levaba feito o BNG durante 8 anos co tema, con todo relacionado cos catabanáns, creo que foi moi positivo, creo que foi moi interesante, pero era un traballo que teria que seguir en evolución e non o vamos a negar. E creo que o último responsable que houve do BNG, o compañeiro Mario Outeiro, defendería exactamente o mismo que estou dicindo eu neste momento. Non? Fíxose un bon traballo, pero habría que seguir nesa liña. Non? Hai que lembrar que no ano 2007, non? Cando se chegou a esta responsabilidade, o traballo desde aquela foi, primeiro, rescatalo. Non é que nese momento estuveran máis privadas, acababa de rescatalo xa a propia Diputación debido ao desastre, non? Que era a xestión privada desas rutas, pois xa estaba en máis da Diputación e a partir de aí, dende a área de turismo, neste caso, baixo gobernos do BNG, pois intentouse que a Diputación a xestionara, primeiro directamente, e logo a través da súa entidade pública, a través de Suplusa, cousa que nós valoramos que foi moi positiva a súa evolución. Conseguiuse mellorar o servizo, poñelo en valor, aumentando tanto as rutas, aumentando o tempo de servizo hasta estendelo a todo o ano, cuestión que axudaba a súa desestacionalización, convertendo no auténtico motor do turismo da zona sur da provincia, da Ribeira Sacra, por suposto, e da zona sur de toda a provincia, incluso nun dos elementos máis importantes para o que é o desenvolvemento económico que tanto necesita a comarca. Eu creo que ese é o obxectivo que debe ter calquera institución pública, non? Intentar fomentar o desenvolvemento económico, sobre todo naqueles lugares, naquelas comarcas, naquelas zonas, naqueles concellos, que poidan ter máis dificultades. Non os casos, pois haberá que facer carreteras ou melloralas.
Noutros casos, habrá que subvencionar unha actividade, ou neste caso, eu creo que é bastante evidente, hai que investir no que é as rutas fluviais, as rutas dos catamaráns, porque, insisto, creo que é un dos mellores atractivos que ten neste momento o sur da provincia de Lugo e un dos motores do que é o turismo, como dicía antes, e da actividade económica. Debido a eso, a que é unha ferramenta en máis da Diputación para conseguir ese obxectivo, é fundamental para nós manter o control público dese servizo. Non pode estar un servizo dese tipo ás pensas de que seña rentable ou non unha ruta. Unha ruta pode non ser rentable e compensar, investir desde unha administración pública para facela que poida ser rentable no futuro ou, cando menos, para seguir atraendo xente, para facer un conxunto que seña atractivo e desa forma veña máis xente á provincia. Nese sentido, durante estes últimos anos, invertiuse moitos cartos, iso é certo, neste tipo de rutas, e parécenos que agora que está no punto álxido, que está no mellor momento, desde logo, dos últimos anos, pois é precisamente cando é un error poñelo en mans privadas. Ao final, usar os cartos públicos para levantar o servicio e logo que seña unha entidade privada quen saque o beneficio. Creo que o beneficio teñen que sacar todos os cidadáns a base de seguir mellorando ese servicio e seguir atraendo xente. Esa é a parte normal da exposición, por decirlo de unha maneira. Eu preocupo-me moito o que lín na prensa, tanto o sábado pasado como hoxe mesmo, incluso con un pouco de contradición, por así decirlo, cando víamos o señor presidente da Diputación, leo textualmente, Darío Campos defiende la privatización de las rutas de catamaranes para el 2019. El presidente provincial explica que es la única forma de atajar las pérdidas de unos 200.000 euros anuales que genera este servicio. 200.000 euros anuales de pérdidas. Alguén lle parece que é moito que a Diputación poña 200.000 euros para manter, para poñer en valor, para mellorar, para atraer máis de 40.000 personas que pasan por aí? Alguén lle parece moito 200.000 euros? Se só a hacer se lle dá o doble en subvencións que non sabemos en que as gastan. O doble, 400.000. Eu, por exemplo, estaría moi preocupado no caso dos traballadores da TIC, porque perde bastante máis a TIC de 200.000 euros. Se vamos privatizar os catamaráns porque perde 200.000 euros e a TIC nos costa 1,5 millón de euros, eu empezaría a estar preocupado no sitio deles. Empezaría a estar preocupado, porque se vamos cuantificar en diñeiro o servizo que vamos dar, ou vamos cuantificar en diñeiro o desenvolvemento da zona sur da provincia, é que manda truco. Pero é que máis, eso dice o presidente, que este ano dice que é un contrato puente para facer unha concesión administrativa no ano 2019. Pero que hoxe sale o diputado delegado dicindo o contrario. Non, privatización non. Non, que va. Non, é simplemente unha xestión do que é a man de obra. Bueno, mire, que se poñan un pouco de acordo e a ver que fan con isto, porque habrá, desde que o actual responsable colle a responsabilidade de turismo, eu penso que cada vez vamos de mal en peor, non? Aparte que é unha propia hipocresía. Aquí transe, por parte, neste caso, do Partido Socialista, mocións continuamente contra privatizar a sanidade, contra privatizar a educación, etc. E logo despois vemos cal é a práctica normal. Privatizaron a banca pública, privatizaron as eléctricas, privatizaron Renfe, privatizaron o que era privatizable. Bueno, deixaron un pouquiño para que rematara o señor Aznar, iso é certo. Para que rematara o señor Aznar. Deixaron un pouquiño, un 10%, un 15%, pero todo o anterior privatizouse baixo gobernos socialistas. E aquí veñen con mocións deste tipo, pero en cando teñen ocasión, bueno, ao mellor é un pouquiño que falábamos antes, non? Porque é certo que dá traballo. Xestionar desde o público dá traballo, dá chollo. Entón, é moito mellor darlle a unha empresa, se son amigos, moito mellor para que eles o exploten. E logo está a parte económica, que creo que é importante tamén. No ano 2015, servicio todo o ano, con todas as rutas en funcionamento, os 12 meses do ano, 470.000 euros, estou falando de memoria. Salen agora, na propia oferta que se fai, en 710.000 euros, desde o mes de abril. Fora o catamarán das Amasas, fora o catamarán de Lugo. A min que alguén me explique, casi o dobre. Oye, mira, pois, se me de 700.000 o poñemos en 400.000, eses 200.000 xa desaparecen, de pérdidas que dicíamos ao principio. Bueno, en definitiva, non entendemos, nin podemos admitir, nin podemos aceptar, nin podemos estar de acordo con todo isto, co cal propoñemos que se reverta a situación e, en caso de que non se faga, dende logo, pois miraremos cales son as accións a tomar
a partir de aí, porque nos parece que é un acto moi grave que se acometa este tipo de medidas neste momento. E deixo xa para a seguinte intervención. 6 minutos o voceiro do SOE. Saúdos de novo. Nun tema que xa non é a primeira vez que ven a colación, a discusión en sesión plenaria, en a que, de entrada, coincido un pouco co enfoque que o compañeiro Pablo Rivera facía na moción anterior. Dicía, e tratarei de explicar por qué, coincido con el no enfoque equivocado que se lle dá a esta moción. Coincido nesa apreciación e coincido tamén noutra apreciación que decía que falábamos do deporte, falábamos ahora desta prestación turística que fai a Diputación Provincial, donde está a Xunta de Galicia, que é a que ten as competencias para poñer políticas activas realmente de promoción da provincia de Lugo. O estamos asumindo outros. En relación á primeira cláusula que decía Prezado Ferreiro, pois claro, eu digo que esta moción está xa en sí mesmo viciada no seu comenzo porque fala de recuperación. Non hai nada que recuperar. Nada mudou na modalidade de xestión. Suplusa, primeiro, Traxa, despois, agora, pois será unha entidade mercantil, segue a ser a Diputación a que tutela, a que controla, a que supervisa e a que garante a prestación da actividade das rutas fluviais, situación que queda perfectamente evidenciada no mesmo pliego de licitación coa figura do responsable do contrato por parte da Deputación Provincial. Nese pliego, pasa que entendo que hai que ler e mirar o que dice e o que quere expresar, manifesta que o contrato de xestión das rutas fluviais ten como finalidade o interese xeral e a promoción obxectiva do territorio e da súa oferta turística, polo que a súa adxudicación é incompatible con prácticas que estén dirixidas á satisfacción dos intereses privados do adxudicatario. Queda, pois, perfectamente claro o obxecto do contrato de xestión que sale a licitación desta vez. Por que chegamos a este contrato de licitación? Por que chegamos a este punto neste momento? Pois, igual non fai falta xa chegar atrás, pero decíamos xa, cando falábamos esbozábamos un pouco, que falaba tamén a voceira do Partido Popular, de como se produceu en Suplusa, pois no Consello de Administración o voto en contra do Partido Bloque Nacionalista Galego, a abstención do PP, dunha e doutra maneira bloqueouse o proceso de selección de personal para que arrincara unha vez máis, ao igual que o viñan facendo anos atrás, coa mesma frecuencia, solo que con unhas especificidades maiores, poñendo en marcha algo tan necesario como era a central de reservas para dar información non só de reservas que funcionara ben, excelentemente ben, sino da información turística da provincia. De aí está tamén un pouco o incremento nos costes que falabas hai un pouquiño Ferreiro. Pois, nese momento, tomouse unha decisión. Tomouse unha decisión porque foi a propia Suplusa que se dirixeu á Diputación Provincial dicindo que non podía prestar ese servicio. Fíxose un traballo en tempo máis ou menos rápido, polo cual outra entidade de capital público como é Traxa asumiu ese contrato que firmamos co Ministerio de Agricultura para incardinar as rutas fluviais o presente ano, non? Entonces, estamos no punto de partida que xa todos coñecemos e sabemos e podemos dicir que nada ten que ver o que manifesta a realidade do corpo da moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego co realidade que se está a dar. E tamén por unha razón moi sinxela, porque a tesourería da Diputación segue a ser a que ingresa o cobro das tarefas. Polo tanto, a explotación que dice xa no primeiro parágrafo da moción o Bloque Nacionalista Galego non vai a ser a cargo, non vai a ser explotar ni siquiera as tarifas das rutas, das viaxes que se efectúen en cada viaxe, non? Estamos, pois, diante dun contrato de servicio, non nunha concesión de servicio, convén recalcalo moi ben, e chegados a este punto, pois, ao mellor habería que buscar unha diferencia, pero eu non a atopo, como foron aqueles contratos de servicio
eran privatizacións cando o BNG os fixo para a teleasistencia ou para o deporte saudable? Aquelo era privatización, isto non o é? Aquelo era unha concesión, non era concesión de servicios, isto si o é? Evidentemente, estamos nun proceso moi similar. Estamos diante dunha actividade económica, coincidimos, moi relevante para a Ribeira Sacra, moi relevante para a provincia de Lugo, en donde as xestións económicas están regradas na legislación de réxime local e nas dos contratos do sector público, como ben somos coñecedores. O contratos de servicio non é unha forma de xestión indirecta dunha actividade económica, tampouco é a privatización que se pretende facer creer que estamos a realizar. A propia licitación defínese como contrato de servicios, non como contrato de concesión. O sea, están claras nos pliegos, están moi especificados a situación que se vai a dar e que se está a dar e na que poden participar entidades mercantís para a prestación deste servicio con unha posibilidade engadida a maiores. As melloras que poden introducir nos pliegos para que señan valoradas dunha maneira de ir un pouquiño máis alá incluso do que dicíamos anteriormente, dese control, desa fiscalización e dese seguimento específico e dese tutelaxe por parte da Diputación Provincial que vai a seguir estando. Polo tanto, nesas melloras, incluso con cargas baixas, prevese que pódase alongar este servicio, incluso fines de semana e pontes, hasta pasar o ponte da Constitución aló polo mes de decembro. Polo tanto, vai a ter máis prestacións, non se privatiza, non é unha concesión de servicios, é un contrato de servicios perfectamente regrado e perfectamente especificado. De aí que volvamos, permítame ler o acordo da moción que presentaban, rectifique a decisión de privatizar a xestión, é que non se está privatizando ningunha xestión. O mismo que facía Suplusa, o mismo que fixo Trasa, é o mismo que vai facer esta entidade, só que aínda mellorada en canto ás súas prestacións, en canto tamén ao control que vai a ter sobre dela a Deputación de Lugo, polo tanto, vexo que está un pouquiño equivocada o enfoque que se lle dá a esta moción e a esta petición. En canto aos orzamentos, pois claro, eu xa lle dixen, hai un principio que sí, que se aumentaron por dous conceptos. Un, porque aumentou a seguridade das rutas. Dous, porque aumentou que a creación da central de reservas e o personal que está dedicado a él. E tres, tamén, porque, evidentemente, como saben, xa temos falado aquí neste pazo, nestas sesións plenarias, hai que incrementar o custe do IBE que de outra maneira, cando estábamos coa prestación a facía Suplusa, cando a encomenda a facía Suplusa, situación que non acaecía. Ahora mismo sí que acaece. Por lo tanto, pois, bueno, ratificar non é ningunha privatización, está perfectamente explicitado, demostrado, é un contrato de servicios como as administracións e como está regulado nas legislacións para que as administracións podan ser eficientes e eficaces na prestación destas actividades económicas. Por lo tanto, agardo que se ten algunha algo que aportar a maiores de por que isto é unha privatización, non lo faiga chegar, pero senón, evidentemente, negámoslo a maior. Non é unha privatización, polo tanto, non temos que facer referencia á parte da súa moción no acordo de que dice rectifique a decisión de privatizar a xestión porque sigue sendo xestión directa da Diputación Provincial. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Cando os primeiros emigrantes chegaban a Buenos Aires, e hoxe o fan os turistas, encontranse que en Varadero hai unha peana cunha inscripción, que é unha crítica da cidadanía aos gobernos, que decía Argentina non é máis rica porque a noite non é máis longa. Iso levaba implícito unha crítica que por a noite na pampa crecían os cereales, crecían os animais e a mañá despertaban os políticos e fasticiaban ese crecemento. Iso é o que sentimos na Ribeira Sacra, iso é o que sinte o sector turístico na Ribeira Sacra cando usted desperta e toma decisións. Eu non sei se son decisións súas ou alguén dentro do seu goberno lle paraliza outras actuacións.
O que é certo que a usted e ao seu presidente lle gustan utilizar a Ribeira Sacra. Vimos que a peor presentación da historia da Diputación de Lugo en Fitur foi este ano, todavía empeorando do ano pasado. Vai unha provincia sin proxecto, sin iniciativa, e iso sí, utilizan a Ribeira Sacra, que fixe unha presentación magnífica, para sumarse, eu non sei a modo de si de ocupas, si de intrusos, é dicir, ustedes o que fan no consorcio turístico é unha subvención, exactamente igual cada Diputación de Ourense, ca mesma cantidad, e eu non vin nin o diputado, nin o presidente da Diputación de Ourense facendo ese espacio de ocupa. Claro que cando un non ten nada que presentar, pois intentar lavar a cara de Fitur. Eu creo que cada vez que usted e este goberno tomou unha decisión en pro do que hoxe estamos a tratar, que son os catamaráns, foi para sentarlle un golpe á Ribeira Sacra. Fixémolo e dixémolo aquí en moitas ocasións, cando a primeira decisión é suspender esa ruta desde os Peares a Mallorca, incumplindo acordos plenarios que en algúns incluso ustedes votaron a favor. É dicir, pero os acordos son para facelos. E tal. Vemos como o ano pasado, incomprensiblemente, cando ustedes deciden facer esa contratación, dicen que por culpa do BNG, o BNG levou a suplusa e puxo encima da mesa un feito que lle parecía importante. Tamén lle podemos criticar que durante os 8 anos de goberno non viu ese feito, pero certo é que había unhas contratacións que creía que eran ilícitas, pero os problemas teñenos que xestionar ustedes. Ustedes o que non poden ter é unha incompetencia administrativa capaz de liderar un servicio. E o fan con Transa. E nos enteramos, a través da páxina web, que resulta que cerran o 30 de outubro as rutas en catamarán. E se iniciarán, decía o anuncio, que por certo cambiaron esta semana, sería porque había pleno e había que poñelo, que de la nueva apertura, sin saber cando nin como non. E, por tanto, vemos que siguen. En outubro, fai 3 meses, trouxemos aí unha moción donde, conxuntamente co BNG, 14 de 25 lle pedíamos que aumentaran ese percorrido, por lo menos hasta o ponte de Semana Santa. E fixeron caso omiso. E agora nos dan un novo varapau. É dicir, collen e fan unha privatización, e se non é privatización, entonces mentirá o señor presidente, porque eu leo a nota de prensa, aclárense entre ustedes, porque nós o que non vamos a entrar en esa guerra de esquerdas, bloque PSOE, de quen privatiza máis, e los de izquierdas non privatizamos, e eso se lo echamos al PP, pero cando poden, o fan. O BNG decía que o 90% das privatizacións do Estado as fixeron ustedes, eu non as cuantifiquei, pero o que vemos agora é eso, unha privatización. Nós non temos inconveniente ningún en que un servicio se poda prestar desde unha empresa privada. Creemos na gestión privada, creemos que pode ser mellorable. Vémolo no mismo río do outro lado, donde dúas empresas compiten entre elas, Viaxes Pardo e Hemisferios, obteñen uns magníficos resultados nas súas cuentas de beneficios, non teñen ningún tipo de subvención nin axuda e, ademais, non teñen ese déficit que fala o señor presidente de 200.000 euros. Que coincido co BNG. Se é certo que houber ese déficit, creo que o merece ese destino. Pero se o hai, é por a súa mala gestión. Eu vou dar por vos os datos que usted dice. 53.000 viaxeiros, é o que dicen na súa documentación, na súa página web, o ano pasado. A 9 euros non ten por que dar pérdidas. Suplusa que ten unha gran experiencia na gestión, unha gran experiencia de rutas náuticas con 25 anos de historia, a encomenda de gestión era de 450.000 euros, todavía había beneficios. E, ademais, agora vemos que ustedes xa deron o paso o ano pasado a Transa, perdemos servicios. Por exemplo, usted implantou seguridade dentro do que eran os pantalars e os barcos, que este ano non hai, pero ainda así se nos incrementa. E se nos incrementa por unha mala gestión súa. Transa é un convenio co Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. E, por lo tanto, usted estuvo entrevistado e nese convenio usted só tiña que facer unha cousa, que é a que fan as administracións públicas, comprar unha acción de Transa e con eso, dun plumazo, se aforraba 125.000 euros de IVA ao poder contemplalo como medio propio. De feito, usted creo que estaba nesa línea de poder facelo. Logo villeron os que mandan e dixeron que era nai de la China, que había que ter outro chiringuito de contratación. Bueno, pois pareceme moi ben. Pero o que estamos vendo é que ustedes non dan mantido nin siquiera os servicios que herdaron. Mire, ca experiencia que ten Suplusa, ca experiencia que ten esta Diputación en rutas fluviais, eu dígolle que ustedes que queren apostar agora por os novos geodestinos, ustedes teñen un geodestino magnífico no que nunca fixeron nada. Son os Ancares Caurel. Ustedes poden ter aí un pantano como a de Negueira de Muñiz magnífico, cunha climatología magnífica,
eu non lle digo que o facan ou que non. Eu creo que as cousas que as hai que estudiar, hai que facer os estudios previos, pero é un embalse que limita con Asturias, que nos daría unha porta de entrada magnífica. Por que non fan un estudio de viabilidade, de poder poñer aí unha embarcación ca experiencia que temos? Unha embarcación que teñen parada aí nos Robles. E, por tanto, eu creo que o que teñen que fazer é deixar de mermar servicios, deixar de quitar o que estaba e facer propostas. E se esa proposta é viable, para adiante, e eu non o sei. Mire, xa sabemos cal é como funciona a Diputación, o sea, 2 anos e 3 meses para a construción dunha página web. Durante 2 anos e 3 meses es página en construción, nin que foron rascacielos, un viaducto, o AVE. É dicir, hoxe unha empresa o fai en 15 días. Vimos como contrataban por máis de 50 e pico mil euros o plan estratégico, que tiña unha cuestión que era que en 145 días tiñan que entregar ese plan estratégico. Home, xa pasou un ano e conocemos o que usted nos dice e sube un plan parcial dese plan estratégico. Non o coñecemos. Por tanto, eu non vou entrar nesa guerra de PSOE en bloque, quen privatiza máis, quen gana a lucha de izquierdas. Nós entendemos, non estando en contra de que se poda privatizar, que se faga dun xeito razonable. Non se pode facer unha privatización a 6 meses vista. Usted fala dun ano, pero dun ano, como é interrompido, falamos de 6 meses. Unha empresa que vai a coller un servicio por 6 meses vai puramente a facer caixa. Vai puramente a facer caixa. Se un barco, 3 días antes de parar a concesión, se fastidia unha bomba que coste 30.000 euros, tendo 35.000 no pliego para arreglala, o que vai facer é puenteala para que tire 3 días e lle queden aí os barcos parados. Se ustedes queren facer un plan a medio ou a longo plazo para privatizar ese servicio, que eu lle digo que lle pode reportar beneficios á Diputación, fágano. Faga un estudio económico, faga un estudio de viabilidade. E, por lo tanto, se para o ano que ven nos queren traer unha proposta para unha gestión privada deste servicio, que eu lle digo que se fan a medio plazo onde a empresa poda, incluso por facer melloras, sustituir catamaráns, porque o consumo que teñen tan alto de gasoil, se o fan o poder facer. Por iso, nós lle presentamos unha emenda de engádega, señor Ferreiro, a súa proposta, no sentido de que, efectivamente, non estando en conta de que se poda privatizar ou estudiar a xestión privada, o que facemos é, ante este acordo que tomaron ustedes de Xunta de Goberno, de aprobar esas bases que nos parecen lesivas e tremendamente dañinas, que por este ano, que paralicen esas bases, que paralicen esa contratación, que por este ano, ustedes, que son Goberno, decidan se o queren facer ben a través de Suplusa, ben a través de medios propios, como pode ser Transa, con ese convenio co Ministerio, donde con esa compra de esa acción podrían aforrar o IVA e o servicio sería sendo público, e que logo que a Diputación nos presente un plan ben feito, ben estudiado, un plan económico e de viabilidade, cunha contratación, se así o estiman, a varios anos, e se é rentable, contarán co noso voto favorable. Eu creo que o importante agora é que se paralice xa de xeito, ahora mesmo, presidente, esa gestión e, por tanto, pois o que lle pido ao BNG é que atendan esta proposta que é de engádega, respetamos o seu punto, pero, de alguna maneira, o que lle decimos é que este ano se faga así irremediablemente e logo que se estudie cal é a mellor forma para poder xestionalo. Moitas gracias. 3 minutos, BNG. Refieres a isto que... Vale. Non llevemos problema con un solo matiz, que eu creo que si é certo que Suplusa estuvo facendo de forma moi aceptable nos últimos anos e non hai nada que impida, facendo con tempo, sacando unha convocatoria, non 3 días antes ou 4 días antes, como se pretendeu facer o ano pasado, non sei por qué, se espera 4 días antes para sacar a convocatoria, respetando o que os dereitos que teñen adquiridos os traballadores, etc. Hai tempo a falalo, ademais, que se non van a abrir hasta abril, estamos en xaneiro. Que seña Suplusa que non faga como entidade da propia Diputación, porque Traxa, pública, bueno, considerémosla pública a nivel, bueno, teórico, pero non deixa de ser un ente alleo, por moito que se comprara unha acción, por un ente alleo á Diputación, co cal se retiran, sacan eso que relativo a Traxa, pois si nos podría valer perfectamente, porque nós, de feito, a línea era que fora Suplusa quen xestionara este servizo. Ben, dicía o señor diputado de Turismo que coincidía con Pablo Rivera. Eu creo que mellor debera coincidir co propio presidente. Non digo que non debe coincidir con Pablo, pero sería mellor que coincidira co propio presidente. Vou ler
insisto, antes din o titular e o subtitular, ahora leo como é cortiño o párrafo que ven a continuación. El presidente de la Diputación de Lugo, Darío Campos, confirmó que la entidad provincial financiará este año, non sei moi ben o que pongo aquí, bueno, un año puente para que una empresa privada se haga cargo desde Semana Santa del servicio de catamarans, pero que la idea cara al 2019 es sacar a concurso la concesión administrativa de las rutas fluviales de la Ribeira Sacra. Eu creo que máis claro, auga. Máis claro, auga. É privatización ou non? Quen vai decidir quen vai traballar aí? Vai haber unha convocatoria pública? Vaise respetar porque o merecen os dereitos dos que levaban facendo durante anos? Non. Vai ser quen queira a empresa privada que colla a concesión ou quen lle diga por detrás que a lista blanca ou negra que lle di ao señor diputado de Turismo. Exactamente igual que pasou con Traxa. Vai ser eso, esa é a realidade. Eso non é privatizar? Home, eu penso que sí, É dicir, que non haxa un control público sobre as persoas que, por exemplo, van traballar, eu creo que é unha privatización. Ou non é? Eu, vamos, teño clarísimo, non? E logo sí que cateima de que o BNG bloqueou o ano pasado a convocatoria en Suplusa debido ao bloqueo do BNG. Agora, no mes de xaneiro, vamos privatizar para que empecen a traballar en abril. Pois, mira, é un cachondeo. É un auténtico cachondeo e un vacile. En todo caso, o que foi unha tomadura de pelo foi que o ano pasado nos viñeran cunha convocatoria onde, insisto, nós puxemos as nosas dúbidas e como tínhamos unha alternativa, votamos en contra desa proposta. Pero unha convocatoria, eu creo que recordar que era un xoves e o lunes tiñan que fazer esas probas de selección, teóricamente. É dicir, se é unha convocatoria pública de emprego dunha administración seria, pois mire, pois non. Por que se fai o 20 e pico de marzo para empezar o 1 de abril e non se fai en xaneiro, en febreiro, con tempo suficiente, cas garantías suficientes, etc. Pois non se entende moi ben por qué. Ahora, a culpa sigue sendo, moi ben, que se bote a culpa todo ao BNG, que non hai ningún problema. Eu, en todo caso, o que é unha realidade é desde que o señor Eduardo Vidal se fixo cargo da área de turismo, bueno, eu creo que se foi avanzando de mal en peor. Xa empezou directamente con concesións, non a Suplusa, son das obras que se deron ali en Doade, bueno, cando menos, daquela forma, contratacións en Traxa, que volvemos ao mismo, había que ver como se fixeron, peches de rutas, reducción do tempo de servizo, e, sobre todo, agora disparando os custes do que é o propio servizo, é dicir, que de 470.000 se pasa a 700.000, traballando 3 meses menos ou casi 4 meses menos, eu pareceme cando menos non se xustifica co IVA. Además, se disculpa o IVA, que yo pasen, que yo axudiquen ou que yo encomenden a Suplusa e xa foran o IVA. Eu penso que o que está pasando é que os cidadáns da provincia de Lugo estamos a pagar os líos internos que pode ter neste caso o Partido Socialista e que non poden usar os catamaráns, nin as residencias, nin a nada parecido para intentar sacarlle poder, entre comillas, a Suplusa simplemente para que alguén que non lles interesa teña ese poder. Eu creo que eso non podemos pagalo entre todos, entre todas as cidadáns de Lugo, e hai que empezar a ser serios un pouquiño e facer as cousas como hai que facelas e non en función dos nomes que ocupan un cargo. Eu creo que a afinidade, perdonen un segundo, rematando. A afinidade que poida ter o Bloque Nacionalista Galego co actual presidente de Suplusa, eu creo que non é ningún secreto, ningún misterio, que non somos afíns políticamente, por dicirlo de unha maneira, pero eso é nos indiferente. É dicir, en todo caso, aquí o que estamos discutindo é o papel que debe cumprir unha entidade pública que de hasta ahora depende da Diputación e hasta ahora non se puxo nada encima da mesa que diga que eso non pode facerse así, que papel debe cumprir no que é o seo da Diputación e non en función de quen dirixe ou quen non dirixe ou como son as maiorías dentro da propia entidade. Nós, desde logo, mantemos a proposta, aceptamos, se retira o de Traxa, aceptamos a emenda de engada do Partido Popular. Bueno, teño outra cuestión, pero digo no último minuto. Bueno, seguimos falando de rutas, seguimos falando de turismo, seguimos falando de política, seguimos falando de inversións, seguimos falando do que levando evidentemente, a brasa a sardiña de cada un. O Partido Popular vennos a dicir que somos malísimos na Ribeira Sacra,
somos a Diputación que con diferencia máis inviste na Ribeira Sacra. Iso é así. E os datos, cando queira o señor Ernesto, pois pode pasar a consultalos. No pasado Fitur me chama un pouco a atención, fala de presentación, cando o diputado e o presidente estuveron na presentación da Ribeira Sacra, do proxecto da Ribeira Sacra. Non vexo eu, non sei, se se refería a algunha outra circunstancia. Ora, a Ribeira Sacra non tuvo a diferencia siquiera de facer unha convidar dunha maneira explícita para que o presidente da Diputación, que estaba ali nesa presentación, poidera tan siquiera saudar a xente que estaba ali, sendo a administración que máis inviste na Ribeira Sacra, por exemplo. O sea, que todos podemos empezar a falar, a sacar. O sea, o ano pasado, e vostede o sabe, esta administración apostou por a realización dun festival que era a primeira edición que se facía na Ribeira Sacra, o 17 grado Ribeira Sacra. Sabe quen o presentou en Fitur este ano? Como gran logro da Xunta de Galicia para Xacobeo 2021. Bueno, usted non estaba presente, pero eu sí, non Nava Castro. É que non sacou adiante, que non fixo, que non preparou, que non promocionou. Foi a Diputación Provincial. Como esa, temos cantidade, moitas máis accións. Eu, os podo ler, pero considero que non é necesario. Eu xa noutras ocasións lle teño manifestado a usted e a calquera diputado, a calquera persona, a calquera medio que queira comprobar realmente a sucesión de eventos, de promocións que se levan fento desde turismo antes e despois da comunicación do plan estratégico, está aí. Se non queremos, non nos enteramos tampouco, non fixeron nada. Bueno, vamos a ver quen realmente fai algo aquí pola promoción turística. Que fixo a Xunta de Galicia en Fitur para promocionar Lugo? O que fixo a Delegación de Turismo, a Delegación, o Servicio de Turismo e a Delegación Territorial de Lugo para promocionar a provincia de Lugo en Fitur? Cando falamos de Fitur, dígame a mí, dígamo, porque ao mellor eu estuve ali, igual estuve noutro lugar, non? O sea que a promoción que fixo, non vamos a tirar foguetes, non vamos a tirar tal, pero que fixo a Diputación Provincial de Lugo en Fitur, unha promoción moi digna da provincia de Lugo, eu así o intento, non vou dicir nada máis. Más que digna, moi valorada e moi apreciada o que se fixo, para empezar a seguir a campaña que temos establecida xa dende o ano pasado. Estaremos equivocados? Os datos non o dicen así. Sumemos todos, o dicíamos antes, no mismo camiño. Sumemos todos en promocionar a provincia, sumemos todos en promocionar Lugo. Ora, que veña a dicir aquí que cada vez que o diputado fala sobre o pan na Ribeira Sacra, cando é a administración que máis inviste ali, pois, home, mellor había que darlle uns datos que podemos ter de outras administracións e de outras entidades administrativas e igual nos poñemos un poquinho colorado todos. Pero, bueno, e como se actúa desde un lado e desde do outro. Que me parece moi ben que sumen esforzos co BNG. Vale, evidentemente, nosotros vamos a votar en contra. Primeiro, porque non é privatización. Ningunha privatización. Non é volver a facer. Porque non é unha privatización. E usted sabe que non é unha privatización. O que pasa que, bueno, aí, de alguma maneira, enmascara a situación por dar unha vidilla política ao asunto, un recorrido político que vale, que o admito, desde a política o admito, pero, usted admita tamén que non é privatización. Lea os plegos de adxudicación, os plegos de adxudicación deste contrato de servicios, leaos. E se hai algún sitio onde usted vexa que efectivamente é unha privatización, eu estou disposto a recapacitar. Pero é que non o é. E depois, en relación, pois claro, o señor Ferreiro, pois, bueno, o control público sigue existindo, seguirá existindo, claro que sigue existindo, e está así garantizado nos propios pliegos. Volvo a insistir un pouco, que nos explique un pouco as diferencias deste contrato de servicios ou contratos de servicios que facía o Bloque para a teleasistencia ou para o deporte saudable. Era tamén unha contratación, non? Era unha contratación de un servicio. Estamos na mesma situación. Que quere? Que volvamos outra vez ao Consello de Administración de Suplusa
que a mesma teima, despois de que Suplusa renunciara a prestar ese servicio en sesión plenaria, o señor Ferreiro ten dito que volvería a facer o mismo 1000 veces. Nosotros temos que tomar decisións desde o goberno e esa decisión neste momento é a mellor solución de maior calidade que se busca, de maior compromiso, de maior tutela por parte da Diputación para que as rutas comencen como comenzaron o ano pasado na Semana Santa e, se se dan as circunstancias oportunas, cheguen hasta o puente da Constitución o mes de decembro. Con parámetros de calidad, con parámetros de control, sin, como dicía o señor Armesto, é a Administración da Diputación a que vai a seguir cobrando os tickets dos embarques. O sea que, incluso as melloras que propoñan empresas referidas a buscar máis mercado para os catamaráns non o van a cobrar elas, vai a cobrar a Diputación, chegado o caso, van integrarse no tesouro da Diputación. Seguimos buscando a excelencia, o trato. O ano pasado, usted tamén pode ter acceso a esos datos, dos usuarios reales das rutas fluviais. Pois vamos a ver o grado de confianza que tuveron e do grado de satisfacción que tuveron nas viaxes da Diputación, nos catamaráns. Vamos a intentar aumentalas. Polo tanto, non vexo eu esa teima de dicir, home, que volva a Suplusa non pode volver, con todos os respetos. Comunicou á Diputación Provincial que non podía prestar ese servicio. Hai un papel firmado a esos efectos. E a esos efectos o goberno tuvo que reaccionar. Non me digan que pode haber discusión ou non pode haber discusión da maneira que rápido, etc. Sí, se fixo así, con rapidez, pero se tomou unha decisión e se fixeron. Acabo xa, señor presidente. Tomouse unha decisión o ano pasado e as rutas saliron razonablemente ben, funcionaron. Houbo, non vamos dicir que gracias a estas situacións, pero o grado de satisfaccións da xente que veu as rutas foi máis que aceptable. Polo tanto, evidentemente, non podemos votar en contra porque é un enfoque totalmente inadecuado, non hai privatización, polo tanto, non podemos revertir o que non vai acontecer de ninguna maneira. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que aquí ponse de manifiesto un tema palmario, non? Aquí estamos ante a incapacidade política que ten o Goberno da Diputación para a xestión administrativa deste servicio. E aquí usted quere se enredar en si é privatización ou non. A nós esa guerra danos igual. Nós non estamos en contra deso. Nós o único que lle pedimos é planificación de futuro. Nós o que pedimos é que este servicio sexa eficiente, que sexa planificado e que sexa de futuro. Que ustedes, como Goberno da Diputación, nos diga hacia onde quere ir con isto. O que non pode estar é a golpe de improvisación. Resulta que hai que agora vendan súa nota de prensa doxe, o BNG pena de morte por o seu voto en Suplusa e o PP por abstenerse, hasta por abstenerse tal. Mire, planificación. Esa xunta de Suplusa foi un día 21 de marzo e o día 9 era Semana Santa. O sea, eso é como ustedes funcionan. Estamos agora, mañá, pasado é febreiro, e están cas bases, e ten que arrancar en marzo. Todos os ourenses sabe que o día 26 de febreiro están navegando os barcos dali. Dice usted, somos os que máis invertimos na Ribeira Sacra. E decíamos o compañeiro que teño aquí ao lado, sí, invirten máis cos de Badajoz. É dicir, vamos a ver, si collemos dous parámetros moi calculables, consorcio, que para nós hoxe creo que é un exemplo de función. A provincia de Lugo ten 40.000 habitantes, no consorcio, dentro dos 21 axuntamentos, 30.000 euros. A provincia de Lugo ten 8.000 habitantes, 30.000 euros. Collemos o único servicio que fan ali, que é a gestión de catamaráns. A Diputación de Ourense, datos publicados, doullos por vos, como os teus 118.000 pasaxeiros, coste cero para as arcas. Ustedes, 53.000 pasaxeiros, menos da mitad, con coste para as arcas. Iso é un problema de xestión. E é un problema de xestión. Usted, claro, nos fala de Fitur. Dice, home, mire, pois eu vin en Fitur o vídeo onde puxeron ustedes, pareceume moi ben o señor Martín Barreiro, que é un magnífico profesional, pero que vimos foi un vídeo de 2 minutos non da provincia de Lugo, porque o que sale é el. Podía ser de Lugo ou de Coruña, que está casado en Arzúa. Non hai provincia detrás, hai o señor Martín Barreiro. Por lo tanto, eu que lle digo é que respeten o mandato deste pleno.
Yo dixemos con 1, 2, 3, 5 mocións. Yo dixo a nosa portavoz e presidenta cando foi para os presupostos nas iniciativas de inversións que centraran na Ribeira Sacra. Eu que lle pido que teñan un plan de futuro. E se queren privatizar, falen. E se nos traen unha proposta razonable que teña poucos costes e que mellore o servicio, podrán contar hasta co apoio deste. Pero hoxe o que lle está dicindo a maioría desta corporación, e o están dicindo 14 de 25 diputados, é que paralice esa contratación, que a paralice, que les iba para a provincia, que les iba para a institución e que les iba para a maioría dos diputados que hai aquí. É dicir, a min dame igual, o BNG nos pedía na emenda que faláramos de Suplusa e que non faláramos de trans. A mí me dá igual, por suposto que estou de acordo. Suplusa demostrou que ten eficiencia e eficacia nese servicio, que durante 25 anos funcionou. Mire, ese servicio creouno, por eso non lle gusta a ustedes o Partido Popular, a cabalo entre o ano 92 e o ano 93. E o Partido Popular xa probou de todo. Primeiro, fixo funcionar ese servicio o primeiro ano con funcionarios propios desta institución. Logo, probou con Suplusa, con bons resultados. Pero naquel momento había un problema que hoxe non hai. Naquel problema a Ribeira Sacra estaba nacendo. Non había denominación, non había nada, e non había pasaxeiros. E naquel momento, en Galicia, os viaxeiros movían moi ben as empresas de transporte que aquiles viaxes de fin de semana, con cena, e probou con 2 empresas. Para que? Para que levaran eses viaxes de fin de semana aos catamaráns e se deran pulo. Pero que hoxe hai xente na Ribeira Sacra. Hoxe é certo que durante inverno temos pouca, pero é certo que no mes de agosto é dicir, quedan moita xente nos pantalás que non se dá resposta. Cunha xestión áxil, poderíamos, en vez de 2 viaxes, meter 3, que hai tempo, o fan as empresas privadas. Iso é xestión. Eu que lle digo é que paralice eso que é lesivo, co paralice, e que rapidamente, porque estamos a un mes de que empecen a funcionar os servicios, que a través de Suplusa se tomen as medidas para... É bon para a provincia, pero é bon para estas arcas. Non é o mismo 450.000 euros da última encomenda de xestión que 710.000. Mellorando servicios. Usted o puxo, que era a seguridade. Con transa non o houbo. Por lo tanto, reflexione, non se empecine, non diga vou facer isto porque quero e xa está, e céntrese nunha mellor solucións para os catamaráns. Iso é o que lle pedimos. E aquí non lle vimos a botar un chorreo, aunque a verdad, de vez en cando yo hai que botar, porque é certo que subo pan cando usted chega por ali, é certo, é dicir, non é un tema personal, é así. Eu me imagino que non é culpa súa, senón que alguén dentro do seu goberno, pois, cun grado máis no escalafón, lle obliga a facer esas cousas. Porque eu sei que usted, por lo menos, baraxou outras posibilidades. Por lo tanto, paralice eso, e logo non nos veño ao seguinte pleno e que chegaron tarde. Está en tempo, paralicio, e márquese un plan de futuro que quere facer cos catamaráns a medio e a longo plazo. Usted dícenos que para o 19 que xa buscará outro xeito. Non se preocupe, para o 19 hai eleccións e eu espero que outro goberno, que espero que ademais estou seguro será do Partido Popular, xa tomará man deso. Co cual non arreglo 19, arreglo 18 que para o que pode ser útil. Gracias. Vai rematando. Un minuto para rematar o voceiro do BNG. Bueno, ten unha forma moi curiosa o señor Eduardo Vidal de chamar a sumar esforzos, non? Bueno, será que a resta non deixa de ser un tipo máis de suma. Supoño que será o tipo de suma que el dice, non? Non pode levarse de novo a Suplusa. Home, se Suplusa dice que non podía levar, sería por as condicións propias dese ano. Supoño que non será unha decisión a perpetuidade, imagino. A parte disso, eu creo que ata ahora quen manda en Suplusa será o Consello de Administración e o propio Pleno. Creo eu, penso, é que Suplusa está ao servicio da Diputación, non a Diputación a servicio de Suplusa. Pero, bueno, non podrá leválo porque non quere leválo, ou porque non queren leválo, porque non sei, en fin, non vexo cal é outra razón. Miren, no BNG soubemos de que iba a salir isto a concurso para que a empresa pudera optar uns días antes de que salira publicado no perfil do contratante, ou, sí, no portal da transparencia. Bien. E foi por un anuncio que vimos nas redes sociais, que lles leo. Oferta en Lugo, tripulación catamarán. Necesitamos contratar para este verano tripulación para catamarán, capitán e marineros. Era un anuncio que apareceu nas redes sociais uns días antes de que fora publicada o contrato. Co cal aí soubemos, a min mandaron, e dicir, mira, xa está o dos catamaráns amañado e tal. Soubemos que isto iba a pasar. Co cal xa veremos o que pasa no futuro, pero o tempo dirá. Ben, o señor Eduardo Vidal dixo neste pleno, creo que foi o 28 de marzo, creo lembrar,
Cando se falou, a última vez que se falou dos catamaráns, cando foi precisamente todo o lío de taxa, etc., que o que pasara no futuro cos catamaráns e o tipo de xestión que se fixera dos catamaráns o decidiría este pleno. Eso dixos aquí. Bueno, pois este pleno xa se lle dixo aquel día e volvo a dicirlle agora que non faga o que vai facer. Está lle dicindo que se poña a traballar con Suplusa para poñer en marcha este servicio a través, neste caso, do instrumento que ten a Diputación que mellor pode facelo. É que se os catamaráns deixan de depender directamente da Diputación en todo o seu amplo sentido, é que, sinceramente, para que necesitamos un diputado de cultura? De turismo. Para que? Para que necesitamos? Para que? Para irse a pasear un pouco por Fitur unha vez ao ano? Para contratar ao señor Martín Barreiro, que tamén me parece moi ben, pero non deixa de ser algo un pouco escaso para ter unha persoa cunha dedicación exclusiva que lle costa moito diñeiro a esta Diputación. Se iso vai para diante, que non fai caso ao que aquí se acorda no pleno, para que queremos un diputado en turismo? Nós, dende logo, estudiaremos as medidas a tomar, que non descartamos a propia reprobación do diputado se esta política con respecto aos catalanáns se mantén. Reprobación que levará consigo todo o que leve consigo eso, e non será simplemente algo simbólico. En todo caso, dende logo, para nós non é algo baladir, non é algo que vai empezar a rematar hoxe, senón que se persiste nesta postura, pois estudiaremos políticamente cal vai ser a resposta axeitada a esta decisión. Bueno, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. 10º punto. Moción do Grupo Provincial Popular para apoiar e defender a prisión permanente revisable. Bos días a todos e a todas. Defendemos esta moción que estamos presentando en todas as administracións de España porque creemos, e así o facemos expresamente nesta moción, creemos nunha lei aprobada polo Partido Popular no ano 2015, coa súa maioría absoluta e dentro do seu programa electoral que levaba naquel intre, e porque agora que seguimos gobernando no Estado, pero xa non con esa maioría absoluta, seguimos a defender. Trátase dunha lei que incorpora unha nova pena dentro do Código Penal, que é a prisión permanente revisable. Unha pena que, lóxicamente, está só pensado para casos absolutamente atroces e casos que, ademais dun dolor e un dano irreparable nas víctimas e na familia, porque o primeiro que levan por diante son as vidas dos máis débiles, ademais deso, están perfectamente nomenclatados. Falamos de asesinatos de nenos, e cando decimos asesinatos decimos porque nin siquiera son simples homicidios, no sentido de que non só é matar a un menor, é asasinalo, con toda a súa vontade, con toda a súa alevosía, moitas veces seguindo plans perfectamente estudiados. Asesinatos de menores, moitas veces fillos dos propios verdugos, violacións e asesinatos posteriores de mulleres, de menores, terrorismo, actos de terrorismo que levan por diante vidas de inocentes que simplemente teñen o pecado de haber pasado ou estar no momento non indicado no sitio non correcto. En definitiva, atentados de lexa humanidade. Creemos que cando se instaurou esta lei por parte do Partido Popular, recollendo os informes favorables do Consello de Estado, do Consello Xeral do Poder Xudicial, do Consello Fiscal, do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos e de outra serie de institucións, prácticamente de todas, estábamos a defender unha pena que era preciso en casos absolutamente tremendos para a sociedade, que causan un gran dolor e que encima son recibidos por as persoas máis débiles e as que máis necesitan desa protección. Non estamos a falar de ningún tipo de pena inconstitucional. De feito, existe xa un recurso de inconstitucionalidade por parte de algúns grupos políticos fronte a esta pena, por o cal, se esa dúbida de alguén, debería agardar a que houbera unha sentenza sobre este propio recurso. Non estamos a falar simplemente dun Estado vengativo, ca lei do talión, do ollo por ollo, nin siquiera estamos a falar, lóxicamente, da pena de morte non recollida no noso ordenamento xurídico, nin siquiera da cadena perpetua,
Por canto, estamos a falar dunha pena que un xuiz, despois dos anos que sexa preciso, pode revisar e pode conceder á persoa, por moi masacrable que sea o seu delito, podelle conceder a liberdade. Polo tanto, cumple ca labor constitucional, ca función constitucional da reinserción. Por tanto, estamos a falar dunha pena absolutamente necesaria, defendida por a sociedade, constitucional, e, lóxicamente, que non cumple con ningún deses atributos que por parte dos que agora queren derogar se lles está atribuindo. Non é unha lei nin unha pena inhumana, non o é. De feito, xa se ten pronunciado o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos dicindo que este tipo de penas que as hai nos demais países do noso entorno sí que cumple coa Declaración de Dereitos Universais, sí que cumple cos dereitos das persoas. Non é unha lei inconstitucional, primeiro porque ten os informes favorables de todos os consellos consultivos necesarios para levar adiante. Do Consello da Fiscalía, do Consello Xeral do Poder Xudicial, do Consello de Estado e mesmo, como acabo de decir, do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. Non é unha lei excepcional, porque existe esta mesma lei en todos os países democráticamente avanzados do noso entorno. En Francia, en Alemania, en Italia, no Reino Unido, goberne quen goberne, con gobernos de todos os cores políticos. E, dende logo, non é unha lei vengativa, simplemente é unha lei que tenta reforzar a seguridade do Estado e da sociedade frente a este tipo de tremendos delitos. Por todo eso, vamos a seguir defendendo o que defendemos no 2015, que o ordenamento xurídico español teña unha lei que conleve unha pena dura, certo, luna, pero absolutamente revisable, por lo tanto constitucional, para persoas que crean eses tipos de delitos e de alarma social. Vemos, desgraciadamente, porque cada vez que se debate este tema se nos acusa de oportunismo, porque recentemente se descubriu un asesinato que produciu moi mediático, pero é que antes dese houve outro e probablemente pasado mañá haberá outro. Por o cal temos a obriga, e así o vamos a seguir facendo, de defender esta pena e defender esta lei. Creemos, ademais, que é un erro por parte dos partidos da oposición. Non sei, supoñemos que moitas das persoas que votarán a favor da derogación desta lei o farán por disciplina de partido ou por levar a camiseta dun partido político, pero no seu fondo pensarán que se lles tocara ás súas familias, aos seus amigos, aos seus coñecidos ou simplemente aos seus veciños ou casi a nada diso, simplemente a unha persoa igual cos que aquí estamos, era xusto e é necesario esta lei. Por lo tanto, nese sentido ven esta moción, na defensa desta lei, na defensa desta pena, que xa digo, nin é inhumana, nin é inconstitucional, nin é excepcional, nin siquiera é vengativa. Cumple con todos os parámetros. Existe, de feito, un recurso no Tribunal Constitucional que se a alguén lle preocupara que se será ou non constitucional esta lei, debería agardar esa sentenza para, no caso de que fora inconstitucional e así o declarara o Tribunal Constitucional, por suposto, que o Goberno adaptaría, como sempre, as decisións do Tribunal Constitucional á legislación deste país. Por lo tanto, facemos defensa desta pena como necesaria, como absolutamente común no noso entorno xurídico máis avanzado e garante da seguridade dos máis débiles nunha sociedade que necesita responder cun Estado forte a agresións tan absolutamente efectistas e absolutamente tan desgarradoras e que causan tanto dor en tantas familias como nos casos que todos temos na mente. Por iso lles pedimos que, por unha cuestión de humanidade e de pensar máis nesas víctimas que de vez en cando cambia o goberno, ven reabrir debates políticos afondando na dor que pasaron durante moito tempo e na dor que pasou toda a sociedade española cada vez que había un caso destes, que apoyen esta moción, que non se sintan vinculados por unha disciplina de partido e que simplemente pensen que en calquer momento nos pode pasar a calquera de nós, a calquera amigo, a calquera familia ou a calquer coñecido. É absolutamente claro que o Estado, con esta lei, pretende ser duro fronte aos verdugos, pretende ser xusto fronte ás víctimas e reparar un dano absolutamente irreparable, pero a lo menos que se saiba que existe
a posibilidade de que quen fai unha cuestión destas non a volva a facer polo solo transcurso do tempo na prisión, que é efectivamente o escenario legislativo anterior a esta lei. Se votan as contas, sin esta lei, unha persona que faga un delito destes pode volver a facelo. Despois de moitos anos, certo. Despois de 30 anos, probablemente, certo, pero pode volver a facelo. Con esta lei non se permite que se poda volver a facer un atentado tan potente como estes que estamos pensando todos. E ao mesmo tempo concíliase coa condición de constitucional e revisable, unha sanción que pode ser, eso sí, despois de moitos anos, é revisada por un xuiz con todos os informes que garantan que esa persoa non vai a volver a facer unha desas, poda volver a sair a casa. Por lo tanto, simplemente, co ánimo constructivo que intenta esta moción, é pedir que se inste a defender esta lei, pedir que se traslade aos órganos competentes que están nestes momentos no seu debate a través dos seus grupos políticos, que non se derogue esta lei, porque estamos seguros de que a sociedade está con nós. Os grupos políticos buscarán, probablemente algúns, os seus réditos políticos, non sei que votos pretenden acadar con isto, pero a sociedade está con nós. En ese sentido, creo que debemos todos ter unha resposta dura, democrática e constitucional frente a este tipo de delitos e por eso pedimos o apoio para esta moción. 6 minutos o vocero da Nega. Ben, eu creo que despois de oír a disertación de José Antonio, vamos a ver, queda claro que o Partido Popular equipara o concepto de xusticia co concepto de venganza. A venganza é un sentimento humano que é lóxico, nestes casos, o sentimento de fazer a xusticia pola súa mão. Non o xustifico, pero si o comprendo, que unha persona pois reacciona así, pero a xustiza non se ten que mover pola venganza. A xusticia tense que mover por outros parámetros. E, afortunadamente, pois, algo se evolucionou en 40 anos para aquí no Estado español, porque hai de 40 anos para atrás existía a pena de morte. E, lóxicamente, pois, foi derogada e foi abolida. Hai moitos países do mundo que aínda tenen. E, curiosamente, os que tenen a pena de morte non son os que tenen os índices e as tasas máis baixas de criminalidade. Non quero poñer ningún exemplo, pero creo que todos os temos na cabeza, non? Nos países onde hai pena de morte non está garantizado que descenda a criminalidade. O seu discurso, que é o discurso do PP, é un discurso totalmente populista. Non sei que votos queren acadar vostedes. Nós, no BNG, defendendo a posición contraria á súa, non queremos acadar ningún tipo de voto, porque isto non é para acadar votos. Isto é para avanzar nunha sociedade que debe prever, non unha sociedade que simplemente se dedique, ou unha xustiza que se dedique única e exclusivamente a castigar. Usted falou a nivel populista total. Parecía un redactor de aquel periódico El Caso, nese relatorio, asesinatos de nenos, de menores con violencia, de mulleres e tal, parecía, claro, porque con ese discurso eu sei a onde pretenden chegar o Partido Popular, eu sei a onde pretende chegar, e sei a que nicho de votos quere chegar o Partido Popular. O Partido Popular sí que quere chegar a acadar votos con eso. Efectivamente, decía vostede que o Tribunal Constitucional admitiu a trámite un recurso de inconstitucionalidade salido da propia Cámara, non? Terán que resolverlo, obviamente. Tamén o Congreso dos Diputados aprobou unha proposición non de lei asinada por todos os grupos agás o Partido Popular. Eu creo que os que van equivocados de dirección ou de sentido son vostedes. Van cara atrás, non van avanzando hacia o século XXI. Dá a impresión de que queren volver ao século XX. O Estado español non é dos que ten a taxa de criminalidade máis alta, curiosamente, en Europa. A incorporación ao Código Penal desta pena da prisión permanente revisable
nós entendemos que supoñería a culminación dunha política criminal represiva e dura que non soluciona nin os problemas de delincuencia nin os problemas estruturais que dan lugar a eses feitos delictivos e a eses crímenes e asesinatos. Iso eu creo que queda bastante claro. Non só os grupos políticos que non son o PP no Congreso dos Diputados se opuxeron á prisión permanente revisable, opúxose todo tipo de operadores xurídicos, catedráticos de Dereito Penal, asociacións de xuíces, de fiscais, o Consello Xeral da Abogacía Española, que aboga pola reinserción social, pola reeducación tamén. En definitiva, que o aumento de penas non supón a disminución de delitos. Se pode poñerlle exemplos moi claros para os que o Partido Popular non quere mirar. Falou antes da violencia de xénero, da violencia machista. Parece ser, aplicando a mesma regla de 3, que a súa solución, a solución do Partido Popular para erradicar a violencia machista, pois é endurecer penas. Xo temos debatido aquí. Non é iso. Pois será poñer medios, poñer recursos para prever eso. E, desde logo, en Lugo, sabémolo ben, que non o fan, por exemplo, porque xa debatimos aquí temas relacionados con violencia de xénero, como é o tema do xulgado de violencia de xénero, e outras partidas que o Partido Popular deixou de aplicar nos orzamentos da Xunta e tamén nos orzamentos do Estado. E suprimiron tamén educación para a cidadanía. Hai que educar, hai que prever, non só castigar. Ese concepto de xustiza é un concepto de xustiza máis propio do ano 77 para atrás, do ano 75 para atrás, máis propio dese réxime do que no seu partido hai aínda moitísimos nostálxicos e nostálxicas. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade, eu pensei que estábamos ante unha oportunidade de debatir con certo rigor ata no ámbito que corresponde o debate que é o político, o ideolóxico, pois sobre un tema que ocupa, que preocupa e que puntualmente, máis alá do que diga vostede, pois está de actualidade por significadamente un moi tráxico suceso que ten sucedido na nosa contorna. Vaya a nosa máxima comprensión e compartimento do sentimento e da dor para todas as familias que teñen sido víctima de algún atroz acto delictivo, de delincuencia, sexa violento ou non. É verdade que isto é unha iniciativa do Partido Popular que comeza no ano 2015 buscando pois ese arraigo da parte máis conservadora do Estado español, do electorado español, para diferenciarse de Ciudadanos, un partido pois de dereitas conservador, pero que en este aspecto aparentemente alo menos ten unha visión democrática, unha visión actual e vanguardista do que é a xusticia e do que son as penas. A democracia non é só a oportunidade de elixir, a democracia é moitísimo máis. A democracia debería entenderse, ou así se entende nas democracias realmente evolucionadas, como a posibilidade de ordenarse a través da decisión da soberanía do pobo dende unha base de igualdade, da dignidade de todas as persoas. Evidentemente, esta proposta racha con esa visión de igualdade da dignidade de todas as persoas, señor García. Se a vostedes non lle dé a cabeza facendo demagogia, xa sei por onde vai a salir. Outra cousa é a onde chegue a capacidade de comprensión desta reflexión, que tampouco ten por que ser exclusivamente propia da xente que o millor tamén é inducida polo deterioro dun sistema educativo que fai que pensemos de outra maneira. Vostedes apelan a isto porque é moi populista decir que adopten as decisións sobre situacións tráxicas e moi dolorosas precisamente as persoas que están imbuídas, embargadas desa emoción
e, polo tanto, desa subxetividade que produce un episodio de semellante dor. E débense adoptar as decisións de xusticia dende a imparcialidade. Dende a imparcialidade, e a imparcialidade ven pola obxectividade. Vostede pode dicir o que considere. Evidentemente, o seu discurso demagóxico, instruído polo Partido Popular, que non busca nada máis en isto que o que vostede vai buscar, que decir que só vostedes están do lado das víctimas, é absolutamente mentira. Pero é absolutamente mentira. Ademais, o seu discurso inicial, cando di que a pena revisable, a prisión permanente revisable, non é comparable a cadena perpetua, pero remata a súa intervención dicindo con isto garantimos que ninguén poida volver a cometer un delito, con lo cual garante que non pode volver a salir da cárcel. E iso chamase cadena perpetua. Entonces, aclare vostede se a postura do Partido Popular é a cadena perpetua ou non é a cadena perpetua. Se consideran que unha persona pois, pode entrar en prisión e acabar a súa vida coa súa longevidade normal na prisión. Non pasa absolutamente nada, é unha cuestión de velo. Eso sí, e apuntaba o voceiro do BNG, non garantiza para nada que disminúan as tasas de criminalidade nin as tasas de barbarie criminal que pretenden vostedes facer. É dicir, pois en outros países, como Francia ou como en Alemania, non se reducen esas tasas. Son maiores incluso que en España, pero que tampouco garante, xa que vostede apela a eso, que cumplan condenas longas. É dicir, o sistema anterior ao ano 2015, unha persoa que comete eses delitos aos que vostede apelaba na súa intervención, facendo un chamamento á sensibilidade, non unha descripción real de feitos, coa prisión permanente revisable, os 20 anos poden estar fora do cárcere, cando co modelo anterior, o 2015, cumprían condenas de 40 anos, co cal tampouco venga vostede a vender ninguna panacea. O que queren é levantar a discusión, o debate en torno á cadena perpetua, erixíndose nos verdadeiros conservadores, tratando de sinalar a aqueles que queren tomar decisións sobre a xusticia dende a obxectividade e dende o entendemento democrático da igualdade de todas as persoas, e entendendo tamén as penas como a tutela, como a conducción, o reglamento da sociedade para correxir que poidan producirse os danos que teñan producido no seu momento, pois iso é o que pretenden vostedes. A postura do Partido Socialista é clara, é unha das forzas políticas que solicita a derogación de esta pena que está recurrida no Tribunal Constitucional e, polo tanto, pois mire, se uns poden esperar a que se pronuncie o Tribunal Constitucional para pedir que se retire, outros tamén poderían esperar a que se pronuncie o Tribunal Constitucional para pedir que as forzas democráticas legitimamente elexidas tamén pois non pidan que se retire. Co cal, eu creo que, visto ademais o enfoque que lle dá vostede ao debate, que non vai á materia, senón que vai a chamar a atención en asuntos concretos, manifestarlle o voto en contra do Partido Socialista da súa proposta, non hai moito máis que debatir. Señor portavoz, ten minutos o Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, eu escoitando as súas intervencións, a verdade é que sinto bastante decepción e pena polo que acaban de decir. Pareceme decepcionante que o BNG diga que o Estado que quere a venganza. Un pai o que lle matan a súa filla, probablemente quere a venganza, estaría disposto a matar o que matou a súa filla. A prisión permanente revisable non permite eso. Non hai ningún tipo de venganza. Hai unha resposta xusta por parte do Estado a un acto atroz. Porque vostedes, que o señor Santos diga que o que hai que buscar é imparcialidade entre as víctimas e os asasinos, é alucinante. A imparcialidade terán que buscar os xueces nas súas sentencias e o cumprimento das leis. Os políticos e o legislador teñen que defender e representar a sociedade e as víctimas, que son a parte débil deste tipo de actos. Saben a quen están defendendo vostedes? Porque non están defendendo a ninguén. Están defendendo a uns señores que teñen nombre e apellido. A eses, solo a eses.
porque a ninguén máis na sociedade o están defendendo. Están defendendo a un señor que lle chaman o Chicle, que presuntamente estrangulou a unha veciña de 18 anos despois de habela violada e despois atirou a un pozo con ladrillos atados nos seus pés. Están defendendo a José Bretón, un señor que matou os seus fillos e despois os queimou e deixou-nos reducidos a uns osos que hasta un forense os confundiu con uns ratonciños. Eses son os que están defendendo. Están defendendo a David Zoubel, un señor que acaba de condenar a prisión permanente revisable a Audiencia Provincial de Pontevedra, que matou as súas fillas de 4 e de 9 anos, previamente a haberlles cortado o pescozo cunha rebarbadora eléctrica e previamente a habelas... Sí, eso é o que están defendendo, absolutamente é o que están defendendo. Están defendendo a un señor que o día de mañá poña unha bomba na estación de autobuses de Lugo e mate a 50 persoas. O están defendendo a alguén que se suba a un camión e atropelle a 200 persoas no San Froilán. Eses son os que están defendendo, señores. E terán que saber por qué. Terán que saber por qué. Porque a sociedade non está con vostedes. Non está con vostedes. Non o duden. Vostedes teñen un problema. Teñen un problema, que é que levan a camiseta do señor Pedro Sánchez, que quere ser máis progre, máis de extrema izquierda e máis antisistema co señor Pablo Iglesias. E como lle teñen medo a Podemos, queren superalos pola izquierda, senón non se apuntarían a ese carro. Porque aquí non estamos nunha lei franquista. Señores, non estamos nunha lei franquista. Estamos nunha lei que hai en Alemania, que hai en Francia, que hai en Italia, que hai en Inglaterra, que hai en todos os países máis avanzados democráticamente do mundo. Por o cal, discursos deses os contos. E vostedes non veñen, nós non vimos a defender os sectores máis ultracatólicos e ultraconservadores deste país. Nos vimos defender a xente normal, que é a que ve aterrorizada os casos que acabo de nombrar. Casos absolutamente individualizados, pero moi claros, que non aparecen no diario El Caos ou nesa revista populista amarilla, que se ven todos os días e porque son verdades. E deberíalles caer a cara de vergonza de decir o que están dicindo. Deberíalles caer a cara de vergonza. Solo agardamos que non lles pase a vostedes. E solo agardamos que un señor cos 18 anos viola a unha nena, aos 48, cando volva a sair da cárcel, non o volva a facer con outra. Porque a esa segunda víctima, si seremos todos responsables de haber cambiado a lei e haberlle permitido volver a facelo. Iso é o que permite esta prisión permanente revisable. Iso é o que permite que nadie volva a facer na súa vida un delito tan atroz como ese, salvo que o xuez, lóxicamente, o xuez considere que esa prisión permanente pode ser revisada, que a lei si o permita. O sea que non estamos volvendo atrás, como decía o BNG sempre co seu discurso de volver atrás. Oiga, estamos legislando o que teñen os países máis avanzados do mundo, con máis respeto aos dereitos humanos do mundo, que se centran na Europa que nós coñecemos. Non estamos falando de Texas, nin da pena de morte, nin estamos falando da lei da talión de matar a quen mata a alguén, non. Estamos falando dunha lei absolutamente moderna e comparable e homologada en todo o dereito mundial, nos países máis avanzados en todos eses sistemas. Por lo tanto, eses discursos sí que son populistas. Eso da imparcialidade. Pero como vamos a ser imparciales? Como vamos a ser imparciales? Imparcial terá que ser o xuíz, pero non o legislador. Como non vamos a defender as víctimas? Como non vamos a defender os nenos? Como non vamos a defender os maiores que teñen o único delito, como en moitos casos como os que acabo de comentar, de estar nun sitio onde non lles correspondía, si nin siquiera son culpables de nada desas supostos fins cos que se intentan xustificar algúns asesinatos e algúns delitos. Rematando. Simplemente repénseno e non digan algo do que podan algún día sentir arrepío e sobre todo cando nos chegue a alguén cerca, porque mentras sexan os pais deses nenos os que protestan nos telediarios, hasta nos chegaremos a cansar de velos protestando nas súas loitas, pero cando nos toque algún de nós, pensaremos o que dixemos, esa imparcialidade, ese diario El Caso, esas cuestións que parece que estamos inventando as historias. Esas historias pasan e van a seguir pasando. E o Estado ten que ser forte e a sociedade ten que estar unida na defensa dos máis débiles e dos que máis o necesitan. 3 minutos o voceiro de Benega. Eu creo que para ser abogado, como é vostede, para ser abogado a argumentación que utilizou é penosa.
non me quero meter coa súa vida profesional, pero para ser abogado como é a argumentación, apelando aos instintos básicos, aos instintos primarios. Eso é populismo. O populismo máis rastrero que se poidan imaginar está o facendo o Partido Popular. Ou sexa, a dereita. A dereita, porque aquí isto ten unha componente ideolóxica ultramontana e dereitista. É seguro que ven do mismo corpo doctrinal, falando na súa terminoloxía, de onde viña tamén a opoñerse á lei de divorcio e a opoñerse a que as mulleres puderan decidir sobre o seu corpo, tema do aborto. Que ben sabemos cales foron as posturas do Partido Popular, que aínda hoxe lle costa traballo pois poñerse nunha posición progresista e demócrata neses temas que lle acabo de dicir. Por lo tanto, lamento moitísimo a súa intervención. E xa non lle vou facer caso a esas acusacións de que tanto o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, ou polo menos os que estamos agora falando de portavoces, pois estamos defendendo a asesinos. Non, eso non lle permito. Entón, vamos a deixar así a un lado como a un exabruto seu, pero desde logo que non estamos nesa tesitura. E xa digo, desde hai 40 anos para aquí avanzouse moito, pero cando ustedes viñeron aplicando leyes e aplicando recortes, foi, como lle dixen antes, no tema da protección ás mulleres que sufren violencia de xénero, un recorte brutal. E no tema de educación, outro recorte brutal. Son conceptos distintos. Nós entendemos que a sociedade hai que educala, hai que poñer todos os medios a disposición dela. Oxalá no Partido Popular houbera libertad de disciplina de voto neste tema. Oxalá houbera liberdade de disciplina de voto. Porque, ao mellor, algún, pois, ou baixaba a mão ou levantaba a mão, non digo só aquí, digo tamén no Congreso dos Diputados. Pero, bueno, ustedes son un partido homoxéneo, un bloque homoxéneo, ou o Bloque Nacionalista somos nós, non espero máis de vostedes. Simplemente rechazar esta moción e afearlle pois todo o que nos acaba de dicir agora mesmo vostede. 3 minutos o voceiro do PSOE. Era previsible que o debate fose conducido por quen actúa como voceiro do Partido Popular a visión máis populista e ao chamamento máis miserable e asqueroso que vostede podía facer. Sabe perfectamente que ninguén está defendendo aquí a José Bretón, nin o chicle, nin a ningunha desas persoas que cometeron tan brutais atentados como todos coñecemos. Sabeo vostede perfectamente, señor García, sabe que pese a vostedes e antes do ano 2015 serían xuzgados e serían condenados e trataríase de reinsertalos na sociedade. Ou isto que vostede defende, digo claramente, se cree en que se debe seguir intentando reinsertar a todos os individuos na sociedade ou non. Digo claramente vostede. Porque parece que di que sí, pero que sinte que non. Entón, aclareo. Vou a deixarle moi claro. Diga vostede, verta vostede, a calumnia e a infamia que considere pola súa boca. Pero non estamos defendendo nin o chicle, nin o Bretón. É verdade que para vostede unha persona que non é capaz de entender o que significa lexislar desde a imparcialidade, pois ao mellor costalle moito entender o que eu lle estou explicando. Seguramente, non me preocupa. É verdade que vostede quizás tamén este anclado nese sentimento primitivo de que tendamos hacia outras penas de prisión permanente revisables que hai en Europa, en sociedades que vostede considera moi evolucionadas, nas que a única salida é o indulto. Porque eso sí que lles guste. Pregúntese vostede tamén a quen ten indultado o seu goberno, o goberno de Rajoy desde o ano 2011. Quizáis eso non sea fácil de explicar. Quizáis sea capaz de explicar tamén que o Partido Popular se abandeire desta cuestión para tratar de disimular, de escurrir o bulto de ter institucionalizado a corrupción, que é un delito, nas institucións onde ten gobernado a través da súa forza política. Eso, señor García, tamén é verdade.
E vostedes queren apelar a que vostedes son os máis duros contra a delictividade española. Anda que non teñen ocasións de demostralo máis alá destes casos contra o que todos estamos de acordo. E contra que antes do ano 2015, insístolle, antes do ano 2015, estos atentados contra as persoas cumplirían as penas máximas, garantizábase o cumprimento das penas máximas. Pero vostede deso non fala. Vostede fala desto porque sabe que chama, que é un apelativo a eses sentimentos que vostede trata de facer na segunda intervención. Por iso é unha pena que se teña perdido a oportunidade de debatir sensatamente sobre isto e ter que facelo sobre a actitude de que, bueno, pois ven a facer a función que lle mandaron. Chame a atención sobre isto e trata de decir que defenden a quen non defenden. Se vostedes defenden as persoas, invistan tamén en máis recursos de seguridade cidadá. Invistan, oiga, pois por que non hai máis axentes de seguridade na provincia de Lugo? Por que non hai máis xulgados? Por que non hai máis xulgados de violencia de xénero na provincia de Lugo? Son vostedes o que non o defenden en un asunto trascendentalísimo en torno ao cual suelen estar, ademais, todas estas gravísimas agresións que sufren unhas persoas vítimas de outras. Pero esa parte non lles interesa, porque a vostede a parte preventiva, non, esa non vai con vostedes, esa xa é gestión dos recursos, esa é outra cuestión. Entón, mire, fan esta proposta populista, evidentemente non queren un debate sensato, non queren un debate serio, non queren un debate profundo sobre este tema. Quedalle un minuto, supoño que fará outro chamamento, outro apelativo a esas, bueno, pois, cuestións miserables que vostede tal. Ora, insístolle, e a sociedade sabe, que o Partido Socialista non defende a ningún asesino. Eu creo que o Partido Popular tampouco defende a ningún asesino. Non sei se pode dicir o mismo de moitos corruptos. Sí, para matar. Bueno, pois sentindo unha decepción tremenda por os seus argumentos, acudindo aos clásicos, a culpa é da corrupción e dos recortes. Todo, eso valelles para prácticamente todo, para xustificar todo, para xustificar que unha persona que cometa un tipo destes delictivos que acabamos de decir aos 18 anos, aos 48 poda estar na rúa, ainda que non este nin arrepentida siquera, que é o escenario legislativo anterior a esta modificación da lei. Ese é o escenario, e ese é o que sabe a xente. E agora pensan que populismo porque acaban de descubrir o asasino de Diana Kerr. Da igual. Para o mes que ven, o dor por Diana Kerr vai quedar probablemente só nas mentes da súa familia, dos seus pais, da súa irmá e dos máis acercados. A nós, os demais, irásenos olvidando. Pero é que o ano que ven volverá a haber un caso destes, porque desgraciadamente, estadísticamente, os hai todos os anos. E volveremos a falar deso. Vostedes volveránse a manifestar en favor das víctimas, da sociedade, da defensa dos grandes valores. Pero agora daremos entre todos un paso atrás no que foi un avance legislativo neste país. E xa lles digo que o Partido Popular, se agora non ten maioría suficiente para defender o mantemento da lei, según a volve a ter, volverá a instalar. Porque estamos convencidos do que fixemos no 15 e porque creemos en iso. Efectivamente, con iso non se vai evitar probablemente que pasen estes desgraciados sucesos, pero tampouco con iso de solo a educación ou os policías que pensa que poñendo 1.000 millóns de policías en todas partes se pode evitar este tipo de delitos. Pensa iso. Sabe de que delitos estamos falando? Si todos conocemos os delitos dos que estamos falando. Todos sabemos do que estamos falando. Eu só digo que antes desta lei o sistema penal español permite que unha vez que se cumplen os anos de prisión, ese delincuente volva a sair, con independencia da súa actitude. De feito, xa hai casos de persoas que hai 30 anos violaron a algunha persoa, a unha muller, e aos 30 anos ao volver a salir o primeiro que fan é volver a violar, porque non hai ningún aptitude de enmenda, nin de resocialización. Esta pena, polo menos, permite que, ainda que hayan pasado eses anos, sexa un xuez con todos os informes técnicos obrantes e necesarios o que intente garantizar que non o vai a volver a facer.
E como sabemos que eso entende a xente perfectamente, non eses ultracatólicos, ultraortodoxos, posfranquistas que vostedes sempre falen, toda a xente, a normal, a da rúa, a de todas partes, por suposto que entende, e por suposto que non parece xusto, e por suposto que hai que defender a un posible nova víctima. E por eso, se agora consiguen derogar a lei, que o conseguirán, porque xa vemos a súa actitude. Se consiguen derogar a lei, según o Partido Popular poda, vai na volver a instaurar, porque sabemos que está a sociedade con isto. E porque temos a obriga moral, ética e legal de non ser imparciais, señor Santos. Non queremos ser imparciais, queremos defender as víctimas e queremos defender a sociedade. Non queremos ser imparciais, que non somos xuíces. Por eso, lamentando o tono, porque ademais se empleamos casos concretos é porque esta pena é para casos concretos, absolutamente excepcionais, e casos que todos coñecemos, estes señores que acabo de relatar e outros que virán despois destes señores. Pero esas víctimas non van a volver a vivir. Non hai venganza do Estado, porque desgraciadamente a esas familias nadie lles vai reparar o dolor que xa recibiron. Por todo eso, mantemos a moción, defendémola e, lóxicamente, no momento, se acaso esta lei é derogada, no momento en que podamos, a volveremos a instaurar. Moitas gracias. Pasamos á votación da moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Non se aproba a moción. Seguinte punto. 11º, moción do Grupo Provincial Popular relativa á xestión dos centros de atención á terceira idade. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben, pois, bo día de novo. O grupo que represento rexistrou o pasado 24 de xaneiro unha iniciativa que neste primer turno vou transcribir os puntos de acordo. No primer punto, instamos a que se continúe ca posta en marcha da residencia para maiores do Concello de Castroverde coa xestión por parte da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa. Que a Deputación de Lugo fixe de maneira urxente os prezos por praza dos centros de atención á terceira idade acordes co fin do servicio social que prestan baseados nos pertinentes informes técnicos. Que se creen os órganos responsables de impulsar a consecución dos obxectivos que se marcaron nos diferentes convenios para a construción e xestión dos centros de atención á terceira idade e que ditos órganos sexan representativos da actual proporcionalidade existente tanto no Pleno da Deputación como no Consello de Administración. Que se convoque a unha reunión ás persoas que superaron os procesos selectivos para a xestión dos centros de atención á terceira idade levados no ano 15 por Suplusa, e que se abra unha inscripción de usuarios dos centros de atención á terceira idade. Son os 5 puntos de acordo que ten esta iniciativa e que se rexistra o mesmo día que se celebra o Consello de Administración de Suplusa na residencia de Castroverde. E, ademais, faise ese día porque das propias intervencións no Consello, especialmente do presidente da Deputación, deixaba lugar a dúbidas da xestión da entidade xestora da mesma. De feito, cando fixo uso da palabra, expresamente, creo recordar, dixo Suplusa ou seña que enseña que na xestione. Estamos nun momento procesal, diríamos, moi avanzado, en donde o normal sería que o día seguinte da celebración dese Consello ou incluso a semana antes, a Deputación Provincial tivera xa elaborado un borrador dos prezos públicos para ese servicio, porque iso non era nada novo para esa institución, toda vez que era unha obriga que contraía cos concellos cos que asinou convenio no seu momento. Naquel Consello reproducín literalmente o acordo do convenio que tiñamos, casualmente era do Concello de Trabada, recoñecendo que nos faltaba o resto de convenios, pero que os propios membros do Consello me recoñeceron que todos os convenios eran idénticos nese punto. Eran coñecedores do custe por praza, porque os informes técnicos foron elaborados polos mesmos, eran coñecedores de que era un requisito imprescindible para a súa posta en marcha e permítame
e iso é unha interpretación subxectiva, pero quizás este pleno poida ser o suficientemente clarificador para que non haxa máis dudas sobre o futuro das residencias, nomeadamente esta, que é a primeira que conta con todos os permisos, pero por extensión as seguintes cando as obras esteñan rematadas e cando cumplan todos os requisitos que a normativa lles obriga. Non quedou claro, por suposto, o futuro, non quedou claro o que iba a ser o custe por plaza e sempre se botou en falta pois aquela forza e aquela claridade na explicación que tiveron en outras ocasións cando o obxectivo era criticar ou botarlle a culpa á Xunta de Galicia. Todo isto contextualízase ou arranca o 26 de outubro do 2010, en donde esta mesma sesión, este mesmo órgano, aproba por unanimidade, vamos xos de escoitar que o Partido Popular votou en contra, están as actas aí, e encarga a vía encomenda de xestión á Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Sociedade Anónima, a construción e a xestión de centros de atención a persoas maiores. Nese punto de acordo, textualmente di que a sociedade, co obxectivo de poder cumplir a encomenda de xestión e respondendo aos requisitos legais que comporta a construción, a posta en servicio e xestión deste tipo de dotacións, está tramitando a súa inscripción no Rexistro Único de Entidades de Servicios Sociais da Xunta de Galicia, seguindo a exixencia do título 8º, capítulo 1 da Lei 13/2008. Todos sabemos cal era o requisito, precisábase unha modificación estatutaria, fíxose esa modificación estatutaria, o propio presidente e algún compañeiro máis recurreu esa modificación estatutaria e poñía en dúbida pois a competencia, suele ser un argumento moi recurrido, e, por suposto, da Deputación Provincial e incluso deixaba entrever a falta de competencia municipal. De feito, literalmente decía, en definitiva, a prestación dunha residencia da terceira idade é un obxecto social especializado ou aínda interpretando de forma laxa un servicio social comunitario específico, o certo é que a competencia en ningún caso é provincial, senón autonómica, en algún caso municipal. Ante todos estes antecedentes, e resumindo moitísimo, porque moitos foron os xornais e titulares que deron lugar este proxecto das residencias, pero o máis importante, moitos foron os recursos públicos que se destinaron e toda vez que se tomou un acordo, e parece que había un criterio indiscutible subrogándose nese acordo do ano 2010, pois agora, dado que parece que non hai moita urxencia en ter as contas claras, que creo que é un dato moi importante tamén para os usuarios, pois creo que mellor que nunca neste pleno primeiro do ano 18, que os 25 deputados se posicionen a favor dos 5 puntos que leín literalmente que todos ustedes teñen na moción que lles entregamos. Neste primer turno, nada máis. 5 minutos o vocero do BNG, 6 minutos o vocero do BNG. Ben, aínda que poda concordar un pouco que nese Consello de Administración de Soplusa do pasado mércores puida haber unha falta de claridade, por outra banda, eu creo que depois das intervencións, das preguntas, en principio deberá estar todo máis ou menos aclarado. Nós, dende o BNG, sempre defendemos que ante a falta de unha alternativa viable para nós, en termos políticos estamos falando, pois que a alternativa que había encima da mesa hasta agora foi a de Soplusa. Nunca ninguén fixo outra proposta. Tamén sempre mantivemos que estábamos abertos a calquer posibilidade, non? A calquer forma que se decidira de xestión das residencias, pero nós non vimos hasta agora ningunha outra posta encima da mesa que non fora a de Soplusa. Incluso lembro, o máis coincido así, sobre a marcha, nese Consello de Administración, que eu mesmo, como representante do BNG no Consello, preguntei que supoñía entonces que se mantiña o acordo que había de que era Soplusa quen iba a levar a encomenda da xestión das residencias, e creo que se me dixo que sí, se non lembro mal, non? En todo caso, eu aí quedoume medianamente claro que iso iba así. Espero que logo despois non se lle volva a botar a culpa ao BNG, porque a composición do Consello de Administración será a mesma, que quen ten a culpa de que non abran residencias, porque igual que se fixo cos catamaráns, pode se facer perfectamente igual co tema das residencias. Non sei cal
é, en todo caso, a diferencia. Bueno, en todo caso, indo á moción que nos ocupa, así, botándolle unha visual rápida, os 5 puntos de acordo. O primeiro punto creo que é claro, que xa está, xa quedou claro o outro día, que era que a residencia de Castro Verde está en marcha, en principio, incluso se deron plazos aproximados de cando poida estar en funcionamento, xestionada por Suplusa, polo que así se dixo, ou polo menos así entendemos nós. En canto ás que se aproben de maneira urxente os prezos e as bases, quedou claro tamén que se non era vía pleno extraordinario, que sería no pleno de febreiro, ou polo menos iso entendín eu nesa reunión, co cal tamén penso que está xa a lista. Que se creen os órganos, esta sí que non acabo de entender, espero que non lo explique un pouco mellor, porque non sei que órganos máis se necesitan, estando o Consello de Administración, estando o propio Pleno, non sei que órganos máis se poden necesitar, crear máis órganos superfluos que ao final non sirven para moito. Pero, bueno, tampouco estorban moito, quer dizer que non pasa nada, pero, bueno, non vexo cal podía ser a súa función, non acabo de atisbala, non, a intención que pode ter. Que se convoque a reunión que as persoas que superan os procesos, creo que xa é evidente, e máis é urxente. Aquí nós xa defendemos, cando se trouxo isto noutra ocasión a pleno, que era urxente que se aclarara o futuro. E máis pensamos que é urxente que urxente, que é necesario que según vayan abrindo as residencias se a xestione a Suplusa, sobre todo, pois que tire das persoas que seleccionou no seu momento e se fagan contratos pois decentes, por así decirlo, contratos cando menos non precarios e que, bueno, que se poñen a traballar e punto, que están seleccionadas, gusto ou non guste, o que hai, e hai que facelo e non se poden ter máis tempo en stand-by, por así dicirlo, non? Na indecisión, eu xo dixen noutra ocasión aquí, é dicir, ter unha persoa durante máis de 2 anos esperando por un traballo é que o condiciona completamente. Incluso, supoño que iso impedirá tomar decisións na súa vida que poderían tomar sabendo que é o que vai pasar con eso, sí ou non. Porque incluso se políticamente se decide que non, que se lles diga. Algúns estaremos en desacordo, vale, pero que se lles diga, non teles así, non? En canto o quinto punto, non sei se refiren neste punto a que xa se poden inscribir en todos os concellos ou estamos falando só do Castro Verde, que é que está xa lista. Eu non sei, en todos os concellos ten moito obxecto. En Castro Verde depende dos plazos que se. Eu prefería que este punto tamén o explicara un pouquiño porque non acabo de entendelo moi ben a que se refire. 6 minutos o vocero do PSOE. Gracias, señor presidente. A verdade é que entre a intervención da portavoz do Partido Popular e a intervención que acaba de facer agora o portavoz do Bloque, podo ou nada teño que añadir, porque nil novo non hai subsolen, o sea, non hai nada nuevo. O Consello de Administración dese día eu creo que deixou claro cal era a postura de Suplusa na que estamos representadas todas as forzas políticas. É verdad que de vez en cando surgen distintas opinións sobre o tipo de gestión, pero queda claro, e o Consello aprobou, e este pleno, que é o que garante de as decisións que van a afectar a Suplusa, todas elas dentro da legalidade, pois é o que vai a dicir. Hai unha encomienda de xestión, aí desde fai, como dixo, nos convenios fai 10 anos, aí tamén incluso pode haber quen cree que este caducado, quen cree que non, habrá que debatilo, pero todas as decisións primeiro van ser tomadas pola Xunta Xeral e polo pleno desta institución e a continuación polo Consello de Administración de Suplusa, donde hasta ahora eu quero agradecerles a todos ustedes que haya habido unanimidade, menos nun caso, pero, bueno, por unha distorsión política que non ten, que hasta foi entretenida. No resto estamos todos de acordo. Eu vou a contestar, ainda que xa o fixo o portavoz do Bloque, que todo isto que figura aquí está acordado, está falado, e que, de momento, independientemente de rumores ou de informacións interesadas, pois están claramente definidas. E repito, que ten que ser o pleno desta Diputación ou a Xunta Xeral de Suplusa que tomen as decisións que podan afectar no futuro a Suplusa. No primeiro, está claramente en marcha. As seguintes residencias que neste momento, como xa se informou ali, son Fonsagrada, Pol e Trabada, tan pronto teñamos o PIA, pois actuaremos igual que actuamos na de Castro Verde, quedan pendientes Rivas de Sil e Piedrafita, que se están a rematar as obras neste mes, e que empezaremos a amueblar tan pronto estén rematadas, o sea, po mes que ven. E a continuación tamén esperaremos que ese trámite administrativo se faga. Incluso eu lles dixen
se cuadra con moita osadía naquel momento, que eu estaba disposto a abrir as residencias incluso sin ese trámite administrativo, se o Consello de Administración o aprobaba, porque están rematadas fai tempo e eu creo que é unha prioridade desta provincia e de todos nosotros que estas residencias empecen a funcionar. Incluso a tirarnos a piscina, pero todos xuntos, o que uns queden nadando e outros non hai problema. No seguinte punto, que a Diputación fixe maneira urxente os prezos, quedamos outro día, nese mesmo día que usted presentou a moción, de que por parte da Diputación, que é o órgano competente, porque así o dicen os convenios, se faga o estudio económico do coste das plazas, se aproba a ordenanza e hubo uns plazos, no que eu incluso urxín a que en vez de ser no pleno de final de mes fora a un pleno extraordinario na primeira quincena, se pode ser. O sea, creo que estamos todos na mesma dinámica de abrir as residencias, de que empecen a funcionar e que sea unha realidade este servicio para todas aquelas persoas, un 30% dos ciudadanos desta provincia que teñen máis de 65 anos e que están demandando, ao mesmo tempo que se está a crear e consolidar emprego. Os órganos responsables, eu creo que hai un órgano intermedio, pero que tería a mesma representación co Consello de Administración. Eu creo que o que falamos no Consello de Administración se pasaría automáticamente a ese outro órgano que, se lle queremos dar duplicidades e queremos, pois, bueno, como as comisións informativas ou as comisións de estudio, quizás o que sirvan máis é para enredar, pero, bueno, por parte do presidente de Suplusa, neste caso, e o portavoz do Grupo Socialista, non habría problema ningún. As reunións cas persoas, eu creo que as persoas xa teñen a información correspondente, recibiuse unha representación delas, mandouselles unha carta en nombre dos tres grupos e estáse dicindo na prensa cales son as condicións de traballo que hai e que se lle van a transmitir unha a unha a todas elas, porque obviamente é unha bolsa de traballo, como conocen todos, feita fai 2 anos e medio. As circunstancias de algúns variaron, algúns viñeron aquí, dixeron que xa que non lles interesaba, outros interesaralles máis, e agora, personalmente, unha vez aprobada a ordenanza e unha vez estado de acordo no estudio de viabilidade e do coste das pensións, pois vai a transmitir a cada unha delas a súa voluntad de acceder a traballar, neste caso, na residencia de Castroverde, porque é o único sitio onde lle podemos ofertar esas plazas. Por último, que se abra unha inscripción de usuarios. Neste momento, xa desde o 20 algo do mes pasado, na residencia de Castroverde hai unha persoa, representante de Suplusa, que está recibindo e informando a todas aquelas persoas que deseen utilizar estes servicios. Eu creo que andar con máis duplicidades, abrir unha inscripción, chegado o momento, abrirase e eu creo que non vai haber problema. Aprobada a ordenanza publicada e tendo xa todas esas órdenes legales de que o día seguinte entren as primeiras persoas que queiran utilizar os servicios, que eu espero que quede completa en pouco tempo. E repito, se o Consello de Suplusa decide incluso abrir sin que a ordenanza este con un precio que estimemos entre todos, abrímola. Manolo Martínez o que quere e o Grupo Socialista é abrir e poñer en funcionamento as residencias da terceira edad a maior brevedade posible. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Eu creo que se abreu incluso información pois máis importante para puntualizar ahora aquí, non? En contestación a preguntas do Bloque Nacionalista Galego, no convenio que asinaron os concellos ca Deputación Provincial, establecen que se comprometen a Diputación e o Concello en cuestión en crear un órgano responsable de impulsar durante o plazo de 5 anos a consecución dos obxectivos que se marca o convenio. Dito órgano estará formado polo alcalde presidente do Concello en cuestión, polo presidente da Diputación, que será tamén deste órgano, e o que forman parte del o director, o xerente, o director da Sociedade Suplusa, o concellal delegado de Asuntos Sociais e o asistente social do Ayuntamiento en cuestión, actuando como secretario o do órgano do Ayuntamiento tamén en cuestión. Bien, eu non dudo de que o señor Manuel Martínez queira abrir as residencias. E creo que, ademais, foi bastante claro na súa explicación. E máis, probablemente fora unha das razóns pola que nun escenario bastante difícil de explicar apoiou a súa candidatura a Suplusa. Eu que teño as dúdas, e tampouco é que señan divagacións interesadas, senón porque por parte incluso de persoal desta casa se me informou de que se iba a anular a encomenda de xestión. E que incluso había argumentación de que, bueno, pouco menos
por poñerlle un toque de humor, fora todo unha atrapallada. E iso non o inventou Elena Candia. Este grupo foi sempre bastante crítico con determinadas decisións. É crítico con que as residencias sexan solo para persoas válidas. Creo que na nosa provincia temos que priorizar os recursos para as persoas dependentes. Pero iso é unha decisión política. Ustedes apostaron pois, por unha especie de fondas ou pensións para xente válida. Creo que deberíamos de priorizar outra cousa. E dixo públicamente. Tamén foi crítico de que se planificaran con un interés exclusivamente político, pero tamén hai que dicilo, foi responsable. E o curto espacio de tempo que estivemos no goberno, enviamos toda a documentación para intentar, canto antes, a apertura. Vostede sabe, como a min, que as residencias non levan moito tempo rematadas. Sabe tamén que probablemente iso non foi culpa de ningún responsable político. Vivimos un momento cunha crise económica moi forte, que moitas empresas pasaron por procesos de concurso, de suspensión de pagos, que iso retrasou as obras. Pero iso, culpa do Partido Popular non lle foi. A culpa que tiña o Partido Popular era que non concedía os permisos e responsabilizaban o Partido Popular. Pero o que non lle din tampouco á población é que agora hai algunha residencia que ten dúas solicitudes de PIA tramitadas, unha por Suplusa e outra por a Diputación. E cando se lle require a un dos órganos, dígame usted, cal vai ser o órgano que vai a xestionar as residencias? Vostedes non contestan. Mire usted se é a caída esta moción. Non sei se é que non o saben ou é que non o queren decir. Que lle pedimos con isto? A marxen desas puntualizacións, que entendemos que estas residencias debera ser enfocado a xente con necesidades de dependencia, porque temos unha filosofía. Hai unha provincia moi envellecida, con moita xente maior, e indudablemente a nosa xente maior quere estar o maior tempo posible nas súas casas. A planificación de investimento en servicios sociais está enfocada a que aquel que teña a súa autonomía, non? E que físicamente e mentalmente teñan condicións de poder vivir solo, teña todos os recursos posibles para vivir o maior tempo posible na súa casa. Ese é o noso proxecto. E se pode ser acompañado da súa familia, pois moito mellor. Digo que a sensibilidade dunha persoa que foi criada por súa abuela. Pero, indudablemente, esa foi a súa decisión. Nos agora temos que asumir esa responsabilidade e poñelas en marcha. As persoas que poidan necesitar unha praza nesas residencias deben de saber canto antes, e dígolle máis, é inexplicable que ese dato non se sepa simultáneo a ese Consello de Administración en Castro Verde, canto custa unha plaza nesa residencia. E tamén nese centro de día, que tamén é para persoas que non teñan a dependencia. Iso é un dato urxente, e que ademais non ten ningún sentido ocultalo, porque dende o ano 2010 que levan planificando este proxecto, digan ustedes que, salvo que queiran ocultalo, que non teñen clarísimo cal é o coste por plaza. Dicía vostede, fai uns minutos, que esta provincia seguía sufrindo os desencontros do Partido Socialista. E se antes o Plusa era un ente colaborador, era un ente cunha confianza para catamaráns, para encomendas de xestión de mantemento de áreas verdes, etc., etc., agora Suplusa convirteuse nun ente no que non se confía. E a marxen diso, a marxen disas puntualizacións, nós temos a obriga de dicirlle á ciudadanía con claridade canto custa esa plaza, quen vai xestionar, porque non hai nada que ocultar. Pero é que aí, e seguramente coincidirá comigo, señor voceiro do BNG, neste punto, que o persoal ten dereito a saber o que vai a cobrar, ten dereito a saber se vai ser unha media xornada, ten dereito a saber se renuncia a Castro Verde, se pode ir a Trabada, por exemplo, que hai xente de Trabada nesa lista. Ten dereito a ter esa información. Pero non lle vale a carta, usted sabe o que poña a carta. Cando teña o PIA, xa falaremos con ustedes. E dice o presidente, estámoslo informando pola prensa. Pero vostede que ven do mundo sindical, parecelle que unha entidade pública ten que informar a unhas persoas que se utilizaron no ano 2015, ten que utilizar o progreso para saber canto vai cobrar. Home, eu creo que máis que nunca esta moción está absolutamente xustificada e sendo absolutamente constructivo, que vaya por diante, que lle ofrecemos toda a colaboración seña Suplusa, que entendo que non pode ser outra entidade polos feitos que me remito, que están aquí todo documentado, seña a Deputación, que o diga alto e claro,
para abrilas e poñelas en funcionamento dunha maneira sostible, non? Que agora hai que dar ese paso, que sexa un recurso sostible, porque hai moitos millóns de euros invertidos ao largo da provincia, e o que é moito máis importante, e cuantitativamente, ao mellor non está relevante, pero para nós é importante, moita sensibilidade e moita ilusión posta por moita xente, principalmente, remato xa, esas persoas que pasaron un proceso de selección e que tuveron que recurrir prácticamente a unha plataforma para poder ter información. Vostedes din que son un goberno socialista e que defenden os dereitos dos traballadores, pois nun exemplo como a NISTE só lle pido o mismo empeño que empregaron para criticar a reforma laboral do Partido Popular. 3 minutos, Rocío de Benega. Bien, eu xa dixen antes e repito agora, é certo que non se pode ter a xente nesta incertidume, non? Non só non se van traballar, senón incluso no caso que traballen en que condicións. A ventaxa que ten todo isto, unha vez que está xa en marcha, parece, a residencia Castro Verde, que vamos a salir de dúbidas. Porque imagino que as mesmas condicións que teñan Castro Verde irán tendo as que se vayan abrindo a posteriori, non? En todo caso, eu creo que é imprescindible esa claridade, non? Ese salir desa incerteza que supoño que estará consumindo a moitas destas persoas. É certo, é evidente, creo que non é nada, ninguén se ten que molestar por dicir que Suplusa non é o mismo, o sea, o trato da Diputación con respecto a Suplusa non é o mismo que era. Iso é algo que creo que é evidente. Pero que incluso eu creo que falta valentía política. É dicir, se hai algo en Suplusa que non gusta, que se propoñan os cambios que se queiran. E falase aquí, entre os 25 diputados, podemos plantearnos cal é o papel que ten que cumplir unha empresa pública dentro dunha administración. Se se ven que hai problemas legais para a súa propia existencia, ou ben problemas legais para as encomendas que se lle fan, que poñelos encima da mesa e falemos que é o que temos que cambiar, que é o que temos que facer para adaptarnos a esa nova situación. O problema é que percíbese que non se confía en Suplusa, pero ao mesmo tempo tampouco se pon nada para solucionar esa falta de confianza ou unha alternativa a Suplusa. Ese é o que nos queixamos dentro do BNG. Non hai, non se ve, non hai. Co cal, mentre que só estea Suplusa tal como está, é que é o camiño que nos queda. Eu creo que estamos de acordo en que neste momento sería moi dificultoso que a Diputación xestionara directamente as residencias. Incluso, non sei se incluso legalmente sería posible. Non o sei, non? Pero, bueno, o que é certo é que hai unha ferramenta aí. Mentes que hai que aproveitala. Se non gusta, cambiamos o que haxa cambiar. Falémolo abertamente, discutámolo e tomamos as decisións que haxa que tomar. Pero non se pode estar retrasando a apertura das residencias este tempo. Dicía a señora Candia, e aí vaime permitir que non estiña de acordo con vostede, por algo, por dicir algo, entrecomillado, de responsabilidade se tuvo o Partido Popular, porque relembrolle, é certo que houve algúns que se retrasaron, algúns nin se empezaron aínda, pero tamén é certo que a de Castro Verde inaugurouse en maio de 2015. Hai 2 anos e medio. Algúna responsabilidade tiría o Partido Popular, como estivemos vendo nas distintas reunións de Suplusa, como se iban poñendo pegas de forma continuada para a súa apertura. Cando interesou, ou cando xa non houve máis pegas que poñer, non sei, pois sí se deu o visto bon, pero en 2 anos e medio foron moitos os atrancos que se lle puxeron, e aí ten responsabilidade tamén o Partido Popular, que non nego que non tiña tamén a Diputación, posiblemente, pero aí tamén tuvo responsabilidade do Partido Popular. No outro caso non, é certo, que algúns xa digo que non se empezaron a construir, pero aí sí tuvo responsabilidade. Sexa como sexa a través de Suplusa, sexa cambiando o que non guste de Suplusa, sexa buscando unha alternativa de xestión pública das residencias que non sexa Suplusa, que todo se pode falar, respetando os dereitos das traballadoras e dos traballadores seleccionados. O que é certo é que hai moito diñeiro investido nas residencias, hai moitos esforzos e traballo posto aí e temos que poñelas a funcionar xa. E non se pode esperar para os réditos electorais que se puderan sacar a 3 meses antes das eleccións. Non. Hai que poñerse a traballar e poñerse a funcionar xa. Se pode ser no mes de febreiro, non esperar a marzo. Non a de Castro Verde, son todas en cadea. Eu creo que o objetivo é ser un pouquiño, non sei, honrados non é a palabra, pero un pouquiño leales, non? Os problemas que haxa, que se poñen riba da mesa, discutimos. Aquí estamos, podemos falar con tranquilidade das cousas. Uns defenderemos unhas cousas, defenderán outras. A maioría decidirá e punto, non pasa nada. Pero o que non pode ser é que paguen os cidadáns da provincia a base de non ter as residencias funcionando. 3 minutos o voceiro do Goberno.
Ten razón a portavoz do Partido Popular cando dixo que había votado e apostado por unha persoa no Consello de Suplusa. Obviamente, eu naquele momento agradecinlle a usted e ao resto das forzas políticas que foi por unanimidade o seu apoio. Tamén pensei, cando aceptei o cargo, que isto quedaría fora da luita partidista. Está ben que defenda cada un o que eu, non vou mirar para atrás se había pía, se non había pía. Eu estou aquí desde setembro, leve 4 meses. Recibín o primeiro pía a principios de xaneiro, como ustedes todos conocen. Tan pronto chegou, tuveron coñecemento. Convocouse o Consello de Suplusa na propia Castroverde para que Suplusa visionara e a xente visionara que era unha residencia que iba a gestionar Suplusa. Mandouse ese mesmo día ao seguinte toda a documentación que tiña Suplusa, que era a mesma que tiña usted e tiñamos nos antes, sobre os costes de Suplusa, da utilización de plazas, etc. Ahora, introdúceme outra serie de datos, como se ten que ser para válidos ou non válidos. Nos temos, repito e digo, temos que axustarnos ao mandato que nos deu en principio o pleno desta Diputación, que eran residencias para válidos. Que hai que cambiala? Pois, como dixen antes, o pleno desta corporación, a Xunta Xeral, ten a totalidade de responsabilidade, de decisións que van a decidir como funciona a Suplusa. Nadie o vai a decidir, vámoslo decidir os 25. Entonces, estar introducindo nun momento convulso, porque vamos falar, claro, nin Diputación, nin Suplusa ten experiencia en gestión de residencias. E donde se necesita tranquilidade e paz, e que hubo un acordo outro día de trasladar eso a Diputación, que a Diputación faga o estudio de costes ou repase ese estudio de costes, que pode ser logo, eu si podemos ter gratis aos ciudadanos desta provincia en función da renta, eu chapó. Aquí apostouse por un tipo de gestión que refrendou o pleno da corporación. Calquera outra decisión que haxa teno que refrendar tamén o pleno da Diputación e trasladar ao Consello de Suplusa. Teñen toda a información, e non sei se en un momento determinado non a houbo, teñen a todo. Non hai nada novo desde o día de Castroverde, salvo rumores ou intereses ou divisións ou decisións ou discusións, como queiran, que as pode haber. Porque estamos ante un tema importante, ante unha inversión desta Diputación que creo que ten pouco parangón, salvo o tema da Granja Galloso Castro, e que todos debemos de remar na mesma dirección, tratando de abrilas, de poñelas en funcionamento, como dixemos tamén ali, eu reconozco, que é un pouco o laboratorio de como van a funcionar o resto das residencias. E que unha vez que empeza a funcionar esta, e podamos ir abrindo as outras, en función dos costes, dos gastos que vai habendo, nosotros podamos aquilatar e axustar os precios que vamos a cobrar. Hai xente que lle parece moito, hai xente que lle parece pouco, hai xente que dice que se o fai unha empresa privada, pois é máis barato que iso facemos nosotros. Non o sei, irémolo vendo. Eu creo que vai ser unha gran xestión, porque obviamente tamén, se non fora así, eu xa tiña presentado a dimisión. Polo resto, creo que está todo explicado. As persoas que aprobaron a oposición recibíronse, dixéronlles cal eran as prioridades. A instancia de usted mandouselles unha carta que lle deron ustedes o visto bueno, non se lles puxo pega ningún. Vaise recibir, vaise chamar a unha cando teñamos ordenanzas, sepamos a xente que necesitamos, porque tamén eu teño que agradecer que as residencias, que parece que é unha decisión que lle afecta a todas, se vayan cubrindo os puestos en función da ocupación que haya, co cual nos dá tamén un margen económico importante a gestión desta residencia. E se non chega o personal que hai, abrirase unha nova oferta e contratarase, pero neste momento usted entende, sabe, conoce como eu, porque está no Consello de Administración e está aquí, que no único sitio onde podemos ofrecer traballo a esas persoas é na residencia de Castroverde. Despois, somos os primeiros, eu creo que esta Diputación, no tema de conciliación do traballo, é pionera e ten unhas normas aí que está cumplindo que incluso en moitos contratos nos está creando serios problemas. Digo, que nada ten que ver con isto, nos de conservación, porque hai que, a veces, un número determinado de traballadores que non sabemos por que están aí, pero que están, e que a empresa que tense que facer cargo. Que, se podemos teñer unha persoa de Castroverde en Castroverde ou de Pol en Pol, pois vámoslo a facer e vamos a dar facilidades, porque creo que de sentido común é razonable. E o que pido é paciencia, demos un plazo de un mes, fai 5 ou 6 días, que o cumplamos e esperemos. E se non se cumple, eu vou ser con ustedes, con calquera dos dous ou cos 24, o primeiro que vou ser beligerante con que eso non se faga, porque esa ordenanza non vai ser só para Castroverde, vai
a influir e vai a condicionar o funcionamento de todas as residencias que se abran por esta Diputación Provincial. E pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Vaya por diante neste minuto que non se mete ningún elemento novo, simplemente se explica e coincidirán todos comigo que sobre este tema houve moito debate, houve moitas medias verdades. Mire, efectivamente, desde o Consello de Administración a hoxe non hai nada novo. Se houbera ordenanza xa nosotros retiraríamos a moción. E para respetar o minuto tamén lle digo unha cousa, mire, o Grupo Provincial non lle altera nin a súa paz nin a súa tranquilidade, máis ben, cun apoio unánime dos 25 deputados, vostede sentirase reforzado porque, polo menos, naide vai a poñer en dúbida a legalidade ou, polo menos, será moi difícil que volvan a cuestionar a xestión destas residencias polo que parecía imposible que se xestionara, que era o que se votou no ano 2010, e que vostede sabe como a min, como sabe a maioría dos alcaldes que teñen unha residencia, que hai serias dudas de quen vai a asumir a xestión. Neste caso, utilizando os mesmos conceptos, nun escenario de paz e de tranquilidade, manifestámonos, se vostedes o teñen a ben, a favor de que se continúe nesa xestión. Habrá cousas que nos gusten máis, habrá cousas que nos gusten menos, pero a lealtade e a colaboración neste proxecto é indiscutible. É unha matización. Efectivamente, fora inaugurada no ano 2015, pero tamén lle garantizo que os primeiros documentos que se enviaron á Xunta de Galicia foi en setiembre do ano 2015. E tamén lle garantizo que as últimas obras que se fixeron nesa residencia foron hai escasos meses no ano 17. Eu sei que saber a verdade deste proxecto require moito esforzo, moita dedicación, porque non é doado. Pero créame que non lle falto a verdade. É que todo isto, seguramente, se no primer punto asumíamos como un pacto a prol do turismo, pois aquí, cas cousas claras, cas verdades, especialmente ás traballadoras que non teñen culpa ningunha das nosas liortas políticas e que non estamos á altura das circunstancias, porque certamente é vergoñento o que se lles fixo pasar a esa xente. Dende o proceso de selección, no Pazo 700.000 personas nun escenario absolutamente kafkiano, hasta hoxe, que 2 anos e pico despois, con todos os permisos abertos, aínda non saben cal vai ser o seu futuro. E eu non responsabilizo ao presidente de Suplusa. Aquí hai moitos responsables, indudablemente. Incluso asumimos a nosa parte se a tivésemos tamén. Pero creo que hoxe, dentro do exercicio de responsabilidade polos máis de 10 millóns de euros que van gastados aquí e pola incertidumbre que se creou tanto pos posibles usuarios, pos concellos en donde están ubicados, como para as traballadoras, damos un paso máis de compromisos de polo menos de ser francos. Se apoian, que dito seña de paso, tampouco anunciaron o sentido do voto, pero agardo que despois da intervención seña favorable. Non lle están facendo ningún favor ao Partido Popular, e máis, ningunha das residencias está ubicada nun concello que goberna un alcalde noso. Pero sí que facemos un exercicio de responsabilidade do que nos sentimos moi orgullosos. O voto é favorable, Eu creo que se entendía na explicación. Nada máis. Votos a favor da moción? Votos a favor? Pero antes de proseguir, a mí gustaríame facer unha pequena reflexión. Hoxe creo que se trataron temas bastante importantes en este pleno, e dicía Elena que nunha exercicio de honradez que facía para aprobar o Consello de Suplusa. Eu quero dicir que deste goberno, que vai marcar un antes e despois, supoño, na política provincial, tamén traballamos con honradez para todos e para todas as veciñas de Lugo. En este caso, o que non tratamos é de abanderarnos nin acaparar o traballo dos demais, como fan outros, non? Como fan outros, neste caso, polo plan único, que hai que votalo a favor, non absterse, hai que votalo a favor, como fan co plan de estradas, como fan co plan de emprego, etc. Eu creo que se trataron temas importantes como foi o tema de infraestructuras, e eu lle pido ao Partido Popular, a Xunta de Galicia, ao Goberno Central, que non abandone esta provincia, que ten abandonada. Obviamente, nos últimos anos, a licitación de obra pública na provincia de Lugo por parte da Xunta de Galicia ou do Goberno Central foi mínima. Falouse do tema de pensións. Creo que é un tema que nos afecta a todos, porque todos vivimos nas aldeas, ao noso lado hai maiores, e os nosos maiores, desde que goberna o Partido Popular, levan perdendo poder adquisitivo, e neste caso máis de 1 millón de euros cada ano.
De turismo. Eu creo que de turismo nesta provincia como plan destino único é a primeira vez que se fala. É a primeira vez que se fala desde que este goberno está aquí. Nunca se fixera nada, creo que as competencias non son da Diputación e non é disculpa, señora Candia, é verdad. Non é disculpa, é verdad. E das residencias, que lle vou dicir das residencias se usted incluso votou en contra delas? Se os PIAs estaban pedidos por parte da Diputación ou por parte de Suplusa, se lle contestou desde a Xunta en unha ocasión que non podían ser os PIAs para Suplusa porque era un medio propio da Diputación e que a tiña competencias era a Diputación e agora resulta que ten que ser por Suplusa. Iso é unha clara maneira de revolver, entorpecer, enlentecer o proceso de apertura da residencia. Preocúpese de que veñan os PIAs, señora Candia, preocúpese de que veñan os PIAs, porque podemos estar falando de abrir a residencia, pero hasta hai 3 días ou hasta hai menos dun mes non había pía de ninguna residencia. E iso sabe perfectamente. E preocúpese de concertar plazas. Iso que dicía usted que indo por Suplusa se podían concertar plazas, agora parece que non. Agora xa hai a desculpa de dependientes. Pero, bueno, isto é o que suelen facer, engañar e entorpecer a todos os lucenses. Así que nada máis, seguimos co pleno. Seguinte punto. Dar conta das resolucións da Presidencia adotadas durante o mes de decembro correspondentes as ditadas desde o día 1 ao 28 de dito mes. Por último, rogos e preguntas. Quería formular un rogo. O Goberno da Diputación de Lugo non é ni máis ni menos que pedirlle o apoio para a manifestación nacional convocada por SOS Sanidade Pública para o próximo domingo 4 de febreiro na Alameda en Santiago de Compostela en defensa da sanidade pública, en contra da súa privatización e en contra da eliminación das áreas sanitarias como é o caso da de Monforte e da de Amariña, tal como contempla a nova Lei de Saúde que a Xunta pretende levar adiante. Como moción xa foi debatida no seu día ao respecto, pois, como saiu adiante a proposta, maioritariamente, pois, instamos ao Goberno da Diputación a que apoie públicamente esa manifestación. Nos estamos a favor, non sei se alguén quere falar nese aspecto. Un rogo polo Partido Popular, sí. Bueno, eu creo que o rogo ese, pois, en principio, case tiña que dirixirlo máis a quen ostenta a presidencia ahora mesmo que a esta Diputación. Nos podemos formar, e de feito se vai facer un estudio das incompatibilidades dos compromisos non feitos polas empresas, e eu creo que ahora mesmo quen ostenta a presidencia desta Diputación non é esta Diputación, senón é a Xunta de Galicia. Vostede está de acordo con este rogo, non? Sí, estamos con acordo, pero xa para iso se está facendo un estudio dos incumprimentos que se fixeron por parte das empresas. Bueno, pois se non hai máis nada, levantamos a sesión.